Boas noites a todos, a todas. Gracias aos veciños tamén que nos quixeron acompañar en este pleno pola súa presencia. Empezamos este pleno ordinario do mes de setembro, que se lle parece empezamos como é costumbre, ca aprobación si procede da acta do pleno ordinario, que foi o celebrado 27 de xullo do este ano, do 2020. Si teñen algo que engadir, suxerir, se non entendo que o damos aprobado pois por asentimento. Non vendo que ninguén quera facer ningún tipo de suxerencia, dá pé a aprobalo e pasar ao punto segundo. Punto segundo é a devolución das fianzas depositadas pola empresa Urbaser para responder do contrato administrativo do Servicio de Recollida de Residuos Sólidos Urbanos e de limpieza viaria do Concello de Ribeira. Estamos a falar de unhas garantías definitivas de 59.000 euros que tiña que ver ca garantía definitiva que se depositou xa no ano 2007 que ten que ver co contrato anterior. A finalización do contrato hubo uns informes sobre as carencias que podía ter o servicio unha vez prestado, foron susanadas pola empresa. En este momento os informes que obran en poder deste pleno pois son devolver esa garantía que no seu momento depositou a empresa Urbaser. Entonces, se algún grupo quer intervir, ten a palabra, e se non pasamos simplemente a votar a devolución do que foi a garantía do anterior contrato de lixo. Votos a favor de devolver a garantía, o aval. Entendo que hai unanimidade. Se me permiten, por mirar na parte de atrás, está a parte do Grupo Popular, está 4 do PBBI, sí, así controlo, digo, para sumar os votos e non confundirme. Pois, enterado. O punto seguinte é o desistimento da licitación do novo auditorio, o seu entorno, a adopción dos acordos que procedan. Bueno, a situación do auditorio, que vostedes conocen perfectamente, en este caso, como ben saben, saleu a concurso, se presentou unha sola empresa, os informes que temos de outros licitadores que non acudiron a esa licitación porque consideraban que era escasa a dotación económica e, polo tanto, os precios que había non eran de mercado, e, por outra parte, pois informes técnicos municipales que veñen a decir o mesmo, non? Tamén o consultamos fora do Concello, efectivamente, os cartos polo que se licitou pois non foron do interés de ningunha empresa, excepto de unha. A mesma empresa que se presentou mantuvo algún tipo de conversa con este alcalde e eles mesmos reconocían que non era factible hacer o auditorio que se pretendía pola cantidad que saleu a licitación. Lóxicamente, eso leva ao alcalde a ter que decidir entre se continuar con unha empresa que di que os cartos non chegan e os problemas que podan causar ou desistir dese procedimento. Lógicamente, cando non chegan os cartos e hai unha posibilidade de liquidación, pois podería ser posible continuar adiante co que é un concurso. Pero en este caso, os informes que nós tiñamos non era que o proxecto estuvera mal feito no sentido de que faltaran partidas ou faltaran conceptos que non estaban incluídos no proxecto. É dicir, se falta, pois, por poñer un exemplo, por un erro, as barandillas ou unha escaleira ou un ascensor que non se valora, pois todos sabemos que ao final, polas vías legales, pois se pode ir facendo. Pero cando o que estamos a falar é de que non chegan os cartos e fan unha oferta como se chegaran, evidentemente este alcalde creo que con sensatez non se mete en ese problema que lle pode causar o ayuntamiento
e que incluso pode levar a paralizar a obra ou que ao final a empresa pretenda cobrar por algún medio dos que non sean legales, refírome a liquidación cando non procede ou modificación do proxecto, etc. etc. Por lo tanto, eu creo que o máis xusto para todos os licitadores, o máis xusto para que sea o mercado o que poña o precio real dese auditorio e volver a sacarlo a concurso público, libre, aberto, e que a mellor oferta sea a que poda facer ese auditorio, si, cando pase este punto, pois tamén dan vostedes a autorización para continuar coa tramitación. Por lo tanto, os grupos que deseen intervir teñen a palabra. Señor Ferrón, ten a palabra. Boa tarde noite. Ben, ao falar de que, bueno, do tema de desistimento da licitación, penso, ou entendemos en Suma Ribeira, que sería importante traer aquí a colación que sobre un presuposto inicial de 2,5 millóns, a empresa PGP Arquitectes, que depois ganou o concurso, chegou a presentar outro presuposto polo orden de 4 millóns de euros. E foi en 4 millóns de euros a súa proposta. E despois, bueno, igual, non sei se con exceso de optimismo, por parte do equipo de goberno se decide que, como normalmente nas licitacións hai un desconto do 10%, se procede a ese desconto do 10%, entón dai ven, porque isto senón é un baile de cifras, se lle quitamos os 4 millóns o 10%, que salen 3.600.000. Ben, nesas circunstancias, ou antecedentes desto, dimos elementos de obxectivos, ao noso entender, a este pleno, a esta corporación municipal por parte de Suma Ribeira, para que cando menos para este concello non se tomase como unha empresa especialmente seria ou moito de fiar a empresa que gañou o concurso. Porque, entre outras cousas, ese incremento dun 60% de 2,5 millóns a 4 millóns de euros o esgrimiu en base duns argumentos que resumiu en 3 folios que, co tempo, e cando tivemos máis información, penso que acabamos demostrando que había parte importante desas demandas que non estaban xustificadas, porque sí que estaba recollido en todo as bases do concurso e estaba recollido posteriormente, e aí tivemos máis dificultades para encontrar esa información, na memoria que presentou a final, onde quedaron 3 empresas para a final, na memoria que presentou a empresa PGP Arquitectes, onde viñan todo tipo de detalles que de alguna maneira eran contradictorios con que dixera, como nos dixo, que este era un auditorio para temas musicais ou de outra índole, pero que non iba a servir para representacións teatrais, e para representacións teatrais a da empresa gañadora do concurso. Esa sí que é capacidade teatral. Entón, ante esa situación e esa capacidade teatral ou virtual de presentarnos cousas a empresa PGP Arquitectos, e por que traigo este tema a colación? Porque cando, ao noso entender, se decide presentar por 3.600.000 e pico mil euros, os 3.700.000 euros, a licitación, había elementos suficientes para levantar unha necesidade, para despertar unha necesidade de prevención suficiente como para que xa por parte do Concello se procedera anteriormente a isto a facer, non sei, unha avaliación, auditoría externa para ver se era de fiar este presuposto que presentaba esta empresa. Pero porque esta empresa, insisto, ao noso entender, xa demostrou que non era de fiar porque era onde digo Diego e me presento para poñer un gran teatro, un teatro de gran envergadura, un teatro para representacións teatrales de mediana e gran tamaño, un referente comarcal en toda a comarca con respecto á capacidade para representacións teatrales e para... Señor Ferrón, non é por interrumpilo, sí, pero hai un punto segundo que é diferente. Este é simplemente, se no estado no que estamos se decide continuar co procedimento actual ou ben desistir do procedimento ao concurso. Digo porque, bueno, me dá a impresión que é máis materia do segundo que do primeiro, pero alá non quero interrumpilo, simplemente chamarlle a atención sobre eso. Vale, de acordo.
recollo a información e a aclaración, pero en este caso discrepamos sobre a conveniencia de facer aquí ou non deste tema. En todo caso, non se fixo esa auditoría, esta información externa, e a produto desto, ou resultas desto, que ocorre? Resultas desto ocorre que casualidade, esta empresa, PGP Arquitectes, empresa gañadora, parece ser que presentou un mal presuposto, mal, tuvo outra equivocación, e entón, a raíz desto, nos vemos nunha situación na que, e dai viña toda esta intervención, este preámbulo, nos vemos nunha situación na que entendemos que nos vemos obrigados, ou se ve obrigado esta corporación, este pleno, a aceptar, desde o noso punto de vista, o desistimento da licitación do novo auditorio e proceder dos acordos que procedan en base a isto, non? Pero quería un pouco facer unha recopilación dos feitos hasta onde se chegou, e esas foron estas circunstancias, e entonces hai unha mala licitación porque está mal presupuestado, a culpa dese presuposto, e xa remato, é da empresa gañadora do concurso para dotar do novo auditorio de Ribeira, e as resultas desto cando, para a sorpresa e decepción desta corporación, xa a licitación ao proxecto, e cando contamos que se presentaran bastantes empresas, non se presentou máis que unha empresa e con peros. E aquí remata a miña intervención polo de agora. Moitas gracias. Gracias. Resto dos grupos que deseen intervir. Señor Covas. Gracias, señor alcalde. Bueno, pois estamos ante o final excepcional, digo excepcional porque o normal nas licitacións non é rematar así. Dun comezo dun camiño que se comenzou por primeira vez facendo un concurso no que unha serie de especialistas, arquitectos, enxeñeiros, escolleron un proxecto cun prego municipal que non era claro e que tiña erros. En esa escolla, estes señores especialistas, pois, na nosa opinión, non avaliaron a relación, por decirlo de alguma maneira, calidade-precio, polo que houbo que adaptar o proxecto e buscar máis financiación, xa que pasaba de 2,5 a 3,6 millóns. A cousa é que sale a licitación o proxecto por 3,6 millóns e agora todos os informes, os de Secretaría, os de Intervención, os de Enxeñeira, recomendan o desestimento porque hai partidas cunha valoración moi inferior a dos precios de mercado e din que o proxecto é inviable. E ademais tamén nos aconsellan que hai que facelo, hai que desestimalo para salvar o interese público. O prego, pois, o segundo prego, o prego que salió a licitación, pois volve a estar mal. Volvemos a bater dúas veces na mesma pedra. O Bloque Nacionalista Galego ten dito que o novo auditorio, ao igual que a nova biblioteca, era para nós, e sigue sendo, unha infraestructura cultural de primeira orden para a cidade de Ribeira do presente e para a cidade de Ribeira do futuro. E non é para nós ningunha satisfacción ter que desestimar esta licitación. Quero dicir que neste mesmo salón de plenos tivemos unha reunión os voceiros con vostede, señor alcalde. Estaba o arquitecto municipal, estaban os técnicos de Secretaría, de Intervención, na que se nos informou e se nos explicou os cambios e os seus custes, 3,6 millóns. Era construído e equipado, como se dixéramos hoxe en día, chave en man. Señor alcalde, quero lembrarlle que vostede dixo textualmente: este proxecto está visado e comprobado é o que vai ir á licitación. E agora, atopámonos aquí, falando de desestimar a licitación. Todos sabemos, e vostede mellor que nós, porque leva moitos anos en isto, que o poder executivo ten o vostede e o seu goberno, que é quen ten que ordenar aos funcionarios que comproben, que revisen o proxecto. Polo tanto, tamén sabe vostede que se isto falla, a responsabilidade máxima é do señor alcalde, o sea que a responsabilidade é súa.
Que vemos nós aquí? Pois vemos, e xa falaremos no seguinte tema, que o auditorio é outro caso que amosa, según a nosa opinión, unha mala xestión, unha pésima xestión. E creemos que a responsabilidade, como xa dicen, é súa e do seu goberno. Polo tanto, para nós, e de agora en diante, señor alcalde, non pode dicir vostede que se perden os 3 millóns de euros de subvencións, a responsabilidade da oposición. Non, a responsabilidade é súa. E quero lle dicir unha última cousa. A min non me parece ben, e nin me parece normal, que cando hai un proxecto de licitación e que ainda está aberto, pois que se filtren noticias nos xornais de que non se presenta ninguén, de que as empresas non queren, de que tal. Por respeto incluso aos que se presentaron. Porque antes de rematar o proceso de licitación xa se estaba, filtrando estas noticias e dicindo estas cousas por aí. Eso eu creo que non é de recibo. Non é de recibo porque eso é viciar o proceso un pouco, incluso diría eu, intervir algo nel. E creo que este é un mal precedente que eu espero, desexamos que non se volva a repetir. Mas nada, moitas gracias. Simplemente, antes de dar paso ao resto dos grupos, eu deseo aclarar unha cuestión que me parece moi grave. Decir que se estaba filtrando algo durante unha fase de concurso. Faltaba un día e non se filtrou, perdón, se chamou aos portavoces deste Concello precisamente para telos informados. É dicir, perdón, no, vaya usted aos xornales, e os xornales puso unha semana despois. Eu chamei aos grupos un día ou como máximo 2 días antes para decir que había 3 empresas, Canargas Sondeos del Norte e Acciona, que decían que os cartos non chegaban e que nos preocupaba e que íbamos a mirar si efectivamente ao acabar a licitación, que quedaba 1, 2 días, eso podese ver porque as datas de celebración da Xunta de Portavoces están aí. Si veríamos si se presentaba ou non se presentaba alguén. Posteriormente saleu a noticia, pero a noticia saleu polo menos unha semana despois de acabar ese plazo de licitación. Iso non, pode usted mirar porque hai unha cuestión, e despois a palabra filtración é un pouco grave cando o único que fixen foi demostrar a miña preocupación. Non digo que nos dixera nós. Non, o da prensa é moi posterior. O da prensa é moi posterior. Por certo, que non é o caso, entendo que vostede, que todas as reunións da Xunta de Portavoces podemos invitar a algún periodista directamente, porque ao día seguinte ten a información inteira das xuntas de portavoces. Entonces eu creo que para darlle máis publicidade que veña directamente e tome el acta, evitalle traballo ao señor secretario e xa todo o mundo pode lelo. Por lo tanto, eu quería esa aclaración que quedara suficientemente explicada. Señor Vila, está a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, vistas as intervencións dos compañeiros, as cales, totalmente casi todo estou de acordo, consideramos que é unha responsabilidade única do equipo de goberno e que Ribeira non merece o que está ocurrindo con este concurso de licitación do novo auditorio. Políticamente sería causa suficiente, si se quer, de que houvese unha posible alternativa para facer unha moción de censura. Un equipo redactor dun proxecto ten que saber o coste final dunha obra. Non pode entrar a concurso, para nós, unha obra de 5 millóns de euros, cando o límite estaba en 2,5. Despois, aquí quedan fora ou quedan apartados 34 proxectos que sí, posiblemente, cumplían os requisitos para entrar en ese proxecto ou sobre esa coste de licitación. Estos señores, antes de comenzar a falar, ganado o concurso de ideas, nos din que costa 1 millón máis de euros. Facemos de tripas corazón e apoiamos para facer un edificio emblemático en Ribeira. Agora a UTE, bons arquitectos, volve a incidir en que o proxecto non cubre o coste real.
realmente a oposición non somos responsables deste desaguisado. Acaso no concurso de ideas non había un pliego de condicións do coste de realización do proxecto de obra? Quen firmou o informe de resolución do concurso de ideas no que se adxudica a Pons Arquitectes? Quen adxudica o proxecto sin comprobar o coste real da obra? Hai unha responsabilidade manifiesta no Tribunal do Concurso de Ideas e tamén nos técnicos á hora de dictaminar sobre os proxectos finalistas. E o goberno local é o responsable de que os técnicos fagan o seu cometido, o servicio público, e postos a facelo que o fagan ben. Estamos co desestimento de licitación, porque nadie se presentou a ela. Imos a votar a favor do desestimento. Gracias, señor Vila. Señora Po. Gracias, señor alcalde. Boas tardes a todos e a todas. Ben, novamente ven a pleno o tema do auditorio, pero ven o tema para desistir do proceso de licitación. Señor alcalde, era o pleno de maio, cando se trataba o punto da aprobación do proxecto do auditorio, con ese incremento que, como xa ben se explicou aquí por parte de outros voceiros, foi a propia empresa adxudicataria encargada da redacción do proxecto quen suxeriu o incremento dese coste da realización da obra. Partíamos o 26 de noviembre do ano 19 no pleno, teño aquí a ata, donde se limitaban e cuantificaban as líneas de actuación da infraestructura e construcción do novo auditorio de Ribeira, donde se plasmaba fondos FEDER 1.480.000 euros, fondos Concello 370.000 euros. E logo iba outro apartado co Smart Instalacións Auditorio. Bueno, a cuestión é que partíamos aí de 2.100.000. Logo xa, cando se foi o tema da redacción do proxecto, xa pasamos a 2,5 millóns. Cando se poñen a traballar, pois resulta que xa os 2,5 millóns non chegaban e xa pasamos a licitar un proxecto con un importe e a modificar uns créditos donde se habilitou un crédito extraordinario por 1.400.000, casi 1.500.000 euros e licitouse por 3.649.252. Escoitábamos nese pleno como vostede, señor alcalde, decía, bueno, pois que era un traballo moi ben feito, moi bo, e que estaban pois satisfeitos co traballo da empresa redactora do proxecto, porque con esas recomendacións iban a poder cumplir perfectamente, cubrir todos esos déficits que lle estaban anunciando que iba a ter se se ceñían ao límite do concurso inicial, co cual, bueno, pois aquí non solamente vostedes, sino tamén recordo que o señor Covas se congratulaba, pois, o sea, se sentía satisfeito da actuación desa empresa encargada da redacción do proxecto porque estaba facéndolle moi boas recomendacións. E, curiosamente, foron vostedes, e vostede tamén, señor Vilas, quen votou a favor nese pleno do 28 de maio do 2020 xa dese importe dese proxecto con 3.649.000 euros. E miren vostedes, eu penso que cando un opina nun pleno debe ter estudiado o tema. E se vostedes hubieran estudiado o tema, digo eu que entre vostedes que están aquí dedicando horas ao Concello porque teñen dedicación parcial para iso, o señor alcalde, os membros do equipo de goberno, técnicos municipales, empresa redactora do proxecto, máis esa empresa que asesora para os proxectos que teñen a financiación europea, digo eu que entre todos vostedes algo deberían ter visto de que non lle chegaban os cartos. Decía o señor alcalde, claro, que en aquel momento había que aumentar o orzamento porque as cousas valen o que valen. Home, e de maio a setiembre, 3 meses despois, resulta que nos encontramos con que agora fai falta 1 millón máis. Mire, eu non sei a profesionalidade de toda esta xente que redacta este proxecto.
non sei a profesionalidade nin a seriedade con que se toman os técnicos responsables desto os proxectos, pero si este error de cálculo a nivel económico se traslada a errores de cálculo a nivel de resistencia de estruturas do edificio, o edificio vai caer. Ou se se traslada a error de cálculo a nivel de superficie do terreno, o terreno, pois non sei se é que non vai chegar. Estamos nun problema serio. Esta xente o que demostra é unha falla de profesionalidade total. E a responsabilidade isto do señor alcalde ten a vostede. E non pode vir aquí dicindo que é un bo traballo e alabando por todas as esquinas o traballo e esas recomendacións para que o auditorio non teña eivas e resulta que 2 meses despois estar con esta papeleta encima da mesa. Mire, en aquel pleno nós votamos en contra porque xa non nos parecía de recibo que despois de haber ido a un concurso para redactar un proxecto con un tope de orzamento, logo viñera o propio adxudicatario dicindo que necesitaba 1,5 millón máis. E como daquela votamos en contra, se hoxe votamos a favor de desistir, estaríamos dicindo que queremos que se faga ese auditorio e non queremos que se faga o auditorio moito menos mal feito. Polo tanto, non vamos a ser nós que nos posicionemos en esta cuestión. Vostedes se meteron en este berenjenal de alabar sin analizar e sin estudiar seriamente os papeliños que tiñan diante, e agora veñen con esta papeleta ao pleno e dicindo aos veciños de Ribeira que fai falta máis de 1 millón a maiores máis do que xa habían incrementado en 1,5 millón no mes de maio. Máis nada, moitas gracias. Señora San Pedro. Moitas gracias, señor alcalde. Moi boas tardes a todos, a todas. Pois logo de escoitar aquí as posturas dos diferentes grupos, gustaríame simplemente recordar a este pleno que nós, os 21 concelleiros que formamos esta corporación, somos a mesa de contratación deste proceso de licitación. Polo tanto, eu e o meu grupo, como equipo de goberno, asumimos de verdade a responsabilidade que nos toca. Pero non estaríamos aquí, neste proceso de licitación, se non fora polo apoio de grupos que votaron para chegar a este proceso de licitación. O sea, que non se olviden de que aquí neste proceso é responsabilidade na ten solo o equipo de goberno, porque a mesa de contratación é quen é. E, polo tanto, tamén quixera recordar que falaban da revisión de precios. Houbo un momento, non sei se foi no pleno xa de maio, sí, creo recordar que foi no pleno de maio, no que un grupo pois tamén preguntou ao señor alcalde si o arquitecto municipal había revisado os prezos. O señor alcalde díxolle que non, que só revisaba o procedemento. Eu me pregunto si ninguén tivo nada que decir ou se había algún grupo que ten máis coñecemento que a min en este tipo de cuestións técnicas e tiña algunha dúbida e non a puxo de manifesto. Dende logo, eu non teño ningún tipo de coñecemento nese sentido, nin o alcalde tampouco. Nós temos outro cometido, en este caso, como é o do señor alcalde, que é o de traballar arreo na búsqueda de fondos en diferentes administracións. Eu quero que esta obra, que ademais é unha demanda, pois sexa unha realidade. E, por outro lado, señora Pouso, trae aquí vostede a acta do pleno do 26 de novembro. Eu tamén traio aquí unha acta dun pleno, pero do mes de setembro do ano 2010, porque a vostede agora isto non lle parece de recibo. Non lle parece de recibo vir aquí con este aumento. Pois daquela, por entonces, vostede, para a obra do Matadoiro, da que tanto lle gusta falar, aprobaba un complementario de solo para o Matadoiro, vou a falar solo do Matadoiro, prácticamente de 500.000 euros antes de que empezara aquela obra. E me dá a sensación de que era porque se había licitado unha obra pois así un pouco no aire. Entón había que crear aqueles cementos, había que crear aquela parcela. E por aquel entonces, ademais, vostede incluso decía que cree que estas obras eran necesarias aínda que non se seguise o procedemento da normativa vixente. E que na providencia da alcaldía explícanse razóns de non poder cumplir todos os trámites. Que as obras no procedemento inicial respetaron a normativa. Pois, hoxe, aquí, me parece que non dista moito, ou máis ben, dista bastante
porque un complementario de 500.000 euros, así, sin anestesia, se aprobaban aquel pleno e vostede o defendía a capa e espada. Así que non veña hoxe dando leccións porque, en fin, de aquí se pode sacar moito máis todavía. Bueno, vamos a ver. Eu agradezco aos grupos que permitiron chegar hasta aquí. E agradezco-llo sinceramente. Porque se fora pola posición de Suma Ribeira ou pola posición do PBBI, Ribeira non tiña un auditorio. Nin o de 3600, ni ningún tipo de auditorio. Se negaron. É verdad que cometimos erros. É verdad que os informes técnicos nos que se basou este alcalde e o seu equipo de goberno foron os mesmos que induciron ao error a outro grupo, a outros grupos. Eu estou dispuesto a día de hoxe, diante do pueblo de Ribeira, a asumir totalmente a responsabilidade que tuvemos hasta o día de hoxe. Pero a partir do día de hoxe, tamén cada grupo ten a responsabilidade co que vaya a acontecer cun auditorio. Ribeira non ten un auditorio. Ribeira ten un mercado que foi adaptado para poder prestar algunhas actividades con incomodidade da xente e imposibilidade de facer cantidad de actos como pode ser o teatro. Facemos teatriño. Falta altura, faltan luces, faltan tramoyas. Por lo tanto, Ribeira necesitaba un auditorio. É verdad que nos equivocamos. Hubo un concurso de ideas. Eu lle podo decir que entre os 4 finalistas o proxecto era moi similar todos no que acabaría sendo o coste. Porque se decideu por razones de máis versatilidade, de máis utilidade, de máis accesibilidade, de máis integración da plaza. Pódese ver en aquela adjudicación que fixo o pleno. Non o alcalde, que fixo o pleno. Variaba a estética, pero eran edificios moi similares. É verdad que aquí, bueno, non sei se hai alguén, pero ningún temos os conocimientos que debíamos igual ter para saber realmente, pero si os pudemos ter. Estou pensando que fomos uns ingenuos. Polo menos este alcalde foi un ingenuo. E por eso, se hai que botarlle a culpa hasta o día de hoxe a alguén, votema a min. Porque hoxe en día boto a vista atrás e digo como se pode facer un auditorio desas características por 2,5 millóns. Non 2,1 millóns, que eso era o que viña na EDUSI. Perdón, sempre se planteou de 2,5 millóns e así saleu no concurso. Non 2,1 millóns, como se intentou decir aquí, a ver se colaba, para intentar aumentar o exceso. E por que o digo? Non, eso era EDUSI, perdón, eso era EDUSI. Non se confunda usted. O alcalde sabe moi ben cal é o seu lugar. Pois ben, o que lles estaba dicindo, que con interrupcións pois a un se lle vai o fío, é que un auditorio desas características non se fai por 2,5 millóns. É que hasta fai pouco o Grove fixo un por 4,5. É que o de Villagarcía saleu en 6,5. É que o noso mercado saleu en 4 millóns. Miren que edificio é o mercado. Por lo tanto, quizá a nosa ingenuidade foi pensar que realmente un edificio desas características e arquitectónicamente tan importante se podía facer por eses cartos. Porque non é imposible, non é posible. E así o dixo o mercado. Dito eso, o que si aprobou o pleno é que quería un proxecto desas características. E, polo tanto, si quer un proxecto desas características, vale o que diga o mercado, independientemente do que digan os técnicos. Vale o que diga o mercado. E se queremos ese auditorio para Ribeira, que vai a ser exemplar, que vai a traer xente, evidentemente, vale máis do que pensábamos que valía. Pero que quede moi claro ao pueblo de Ribeira. O pueblo de Ribeira a día de hoxe gastou 0 euros. Ese proxecto, ese concurso, pagou na Xunta de Galicia. Nós pagamos o premio dos que se presentaron. Ese é o coste do Concello en estes momentos, mínimo. Quen pagou os 190.000 euros a día de hoxe por facer ese proxecto foi a Xunta de Galicia. E a partir de aí eu reconozco ese erro.
é posible que non nos volva a pasar. En esta ocasión, se vostedes dan el visto bueno para seguir co procedimento, alguén externo vai a ter que decir que o precio é ese. E, efectivamente, eu lle dixen a ustedes que valía 4 millóns de euros, que se iba a sacar por unha cantidad inferior, porque as baixas podían ser sempre ao rededor do 20, polo que nos decía o que era todos os técnicos, polo tanto, estaba valorado así, e o concurso, se se acordan vostedes, primaba unha baixa que non superaba o 6%. Polo tanto, tamén aí hai un erro de quen nos aconsella nas bases dese concurso e nos di que pode incluso haber unha baixa do 6%. Polo tanto, os errores foron varios e fixeron que tomáramos unha equivocación equivocada. Eu non teño interés en traer isto 2 veces ao pleno. Eu en noviembre lle hubiera dito a todos vostedes, non son 3.600.000, son 4.200.000. Queren ou non queren? Non queren, nos hubiera dado tempo para continuar. Pero fixen o que realmente me estaban a decir que tiña que facer. E por iso, volvo a repetir, acepto totalmente que o maior culpable de chegar aquí é o alcalde. Da mesma forma que agradezo aos grupos que nos huberan feito e deixado chegar aquí. Porque senón Ribeira non tería o auditorio que merece e que teñen concellos que non chegan a 5.000 habitantes. Mire, aquí tanto se dixo que a culpa era da empresa como da culpa é miña. A empresa pagará as súas responsabilidades cando teña que pagar. Quen autorizou a seguir todo eso foi este pleno e, polo tanto, este alcalde. A empresa, evidentemente, foi a que nos induce a tomar unha decisión equivocada. O señor Ferrón dice, el alcalde decide. Ojalá decidiera, pero eu non decido. Cando unha obra supera o 10% dos ingresos corrientes do Concello, quen pasa todos e cada un dos trámites é o pleno municipal. Os ingresos corrientes deste Concello, verdad, rondarán, non sei, os 19 millóns de euros. Polo tanto, o 10% significa que todo o que supera 1.900.000 euros non é competencia deste alcalde, é do pleno. Entonces, se cheguei aquí é porque o pleno deseaba ter un auditorio e considerou que estábamos facendo as cousas ben. Pero volvo a repetir, non é do alcalde. E o alcalde non intentou en ningún momento saltarse ao pleno, porque podía dividir un cachito por aquí, la urbanización da calle de atrás por aquí, otro cachito por allá, el mobiliario por aquí y por allá, y a ver si no llego al límite del 10% y me salto al pleno. Por lo tanto, en todo momento intentei que participara o pleno de algo no que todos participamos e todos quixemos que foi a EDUSI. A EDUSI, todos os grupos que estaban en este Concello, a aprobaron por unanimidade e entre as aprobacións estaba precisamente un auditorio. Ojalá puderámoslo facer por 2,5 millóns. Visado e comprobado. Eu dixen visado. Comprobado, creo que hubo un grupo que yo creo que moi acertadamente preguntou cual era o papel do técnico municipal. Eu lle dixen que había comprobado absolutamente todo o que era o procedimento, pero non o coste. Por lo tanto, o de comprobado, comprobouno por unha empresa que se equivocou absolutamente. A partir de aí, dicen, oiga, que nadie nos eche la culpa de si se pierden 3 millones. Eu dixen que me iba a facer responsable de todo o de atrás, pero non de todo o que aconteza en ese pleno. Porque a situación en noviembre era que ao Concello lle faltaba 1,5 millón de euros para facer ese auditorio. E a día de hoxe sobranos os cartos, porque o alcalde, vostedes creeron nas xestións que o alcalde estaba facendo, e despois daquel día conseguín 900.000 euros por outras administracións. Polo tanto, a situación a día de hoxe, desistindo do auditorio, é moitísimo mellor que na que aquel momento tiñamos, e polo tanto, creo sinceramente, e sempre puxen o exemplo, é como que vai a comprar un coche
pensando que vale 10.000 euros, está dispuesto a gastar 10.000 euros. Cando chega ali, vale 20.000. O primeiro que fai é dar a volta, non? Eu só pensaba en gastar 10.000. E pasa a ir por ali un veciño, coño, José, mira, queres comprar ese coche? Home, non te quedes sin el. Douche eu 10.000 euros. Vai a salir o coche por 5.000 cando tiña pensado gastar 10.000, compraría o coche sí ou non. Nós comprábamos un auditorio de 3.600 cando nos faltaba 1,5 millón. Ese auditorio non se empezou e non se gastou un solo peso. Vai a salir e máis cartos, efectivamente. Pero ahora lle sobran os cartos ao Concello sobre o que ten presupuestado porque se conseguiron fora. Van a seguir pensando que Ribeira non merece ese auditorio. 2 grupos, sí, polo que xa dixeron aquí. Espero sinceramente que unha vez que desistamos e tratemos o segundo punto, pois venga algún tipo de solución para que este pueblo non se quede sin unha infraestructura que leva máis de 30 anos deseando e que en ningún momento vai a poñer en perigo o que son os cartos deste Concello. É máis, e vou a decir despois, pero digo agora, sígome comprometendo a que de a mesma forma que lle dixe no seu momento que estaba gestionando cartos, en estos momentos estou gestionando tamén para o Concello ao rededor entre 600 e 700.000 euros. Confío en que cheguen. Unha vez creeron en min e conseguimos. Sei que a veces, inda que un cumpla ca súa palabra, é difícil confiar 2 veces. Eu lle pido que o fagan polo beneficio de Ribeira e pasamos a votar este punto de desistimiento do que é o procedimento de licitación do novo auditorio. Votos a favor do desistir da licitación. 14. Votos en contra. Abstencións. Sí. Pasamos entón ao segundo punto. Este punto sí que é cando o alcalde lles pide a vostedes concretamente pois que todo o que coste por encima dos 3.600.000 non poña un puñetero peso, por decirlo así, para que a xente entenda o Concello e que, polo tanto, eses cartos veñan de fora. E o que lle pido é que os cartos que estaba o pleno dispuestos a poñer en noviembre que sean o límite da aportación municipal, inda que eu volvo a decir e a repetir que espero que sean moitos menos. Pero entonces sí que en este punto creo que merece unha explicación de por que chegamos aquí e por que hoxe en día estamos falando de un auditorio. En primer lugar, a EDUSI, donde Ribeira foi moi ben puntuada por encima de ayuntamientos importantísimos de Galicia e España, donde se nos concede ao Concello 6 millóns ou 5 de fondos FEDER no que o Concello ten que poñer o 20%, que vai a permitir paseos marítimos, reformas, auditorios, paseo de río, etc., etc., pois, entre as obras, a emblemática era facer un auditorio. En aquel momento se pensou que o lugar máis adecuado era esta curva. Posteriormente, informes, entre outros da Fundación Ría, nos aconsellaron que unha infraestructura destas características potencia un centro urbano que hoxe en día, tal como está a problemática do comercio e outras, que o lugar tiña que ser o centro de Ribeira. Aceptamos esa proposta, non la corroboran outros técnicos de forma verbal, e compramos un solar de 400 e pico mil euros, que era da Seguridade Social. Tamén me gusta decirlle á xente de Ribeira que compramos ese solar por moitos menos cartos do que yo habíamos vendido á Seguridade Social. E ademais pagamos yo en 4 anos, pero está pagado. Gastamos 400 e pico mil euros en un solar pensado en unha infraestructura, non en outra. Ahora podemos pensar que aí pode ir o que queira. Ese solar é comprado por unha necesidade e o Concello
se dota de chan por 450.000 euros. A partir de aí, aquí se explicou convenientemente, empeza o concurso, fallan as previsións, non empezou a obra, o sea que non hai sobrecuste, por favor, non empleen esa palabra. Sobrecuste é cando eu lle digo ou acepto o precio dunha empresa e despois lle pago moito máis do precio que aceptei por facer eso. Isto non se empezou. O custo pono ao mercado. As empresas van a dicir canto vale ese auditorio en concurso libre e público. Seguimos a tramitación e, efectivamente, cando está a fase de redacción do proxecto, unha vez que gana o concurso, nos din que non chega. Cal era a situación en aquel momento? Pois que, como ten que saber toda a Ribeira, os fondos FEDER hai que telos ejecutados e gastados a finales do ano 22 e, polo tanto, era importante ganar todo o tempo posible. Se era importante daquela, imagínense o importante que é agora non perder o tempo. Pois ben, cando o Ayuntamiento lle falta 1,5 millón, o Pleno aproba que podemos gastar ese 1,5 millón. Facemos o proxecto cos cartos que o Pleno di e cos cartos que o Concello aproba como propios, e aí volve o error da empresa. Nos induce a un error, porque tamén cando se saca por 3.600 se presenta unha sola empresa, como dixen antes, e que, ademais, di que non se pode facer por eses cartos. Eso xa acabamos de solventar no punto anterior. Pero esa é a situación. A situación é que agora eu lle pido facer ese auditorio solo poñendo o Concello que estaba dispuesto a poñer e o resto de todo o que eu conseguín e consiga fora é poder continuar con esa infraestructura. E por que o digo? Porque aí é cando se di e donde eu evidentemente digo que me fago cargo políticamente de todo o que signifique unha mala gestión hasta o día de aquí, pero que significa non seguir en estes momentos con ese procedimento. En primer lugar, se non se sigue co proxecto do auditorio actual, teremos que devolver os 190.000 euros que a Xunta nos pagou para redactar ese proxecto. Ninguén me poderá negar esta razón. O segundo, teríamos un solar que non sabemos para que o querríamos. Zona verde, claro, para zona verde non compra un solar edificable, comprará monte. Punto segundo. Decido, pois, perder esos 190.000 euros sobre 4 millóns, igual os aforramos con un proxecto máis barato, de acordo, que podría ocurrir? Para empezar, perdo os 900.000 euros que me dou a Xunta, porque fomos ao Consello e hai un convenio aprobado para levar adiante ese proxecto. Polo tanto, se eu non fago este proxecto, os 900.000 euros da Xunta pérdense. Cal sería a situación? Teríamos exactamente o que o Concello aprobou en aquel momento, 1,5 millón máis os fondos FEDER. Teríamos 3.600.000. Pero teríamos que comenzar de novo un concurso de ideas e unha licitación. Este concurso de ideas e a licitación levou un ano, co cual estaríamos iniciando esas obras no primer trimestre do ano 21. Perdón, do ano 22. Último trimestre do 21, primer trimestre do 22. Os informes técnicos que teñen vostedes din que se perderían os fondos europeos por non ser capaz de ejecutalos en tempo. En tempo. Aparte do que podría suceder, que é que evidentemente pudéramos ter os mesmos problemas que tuvemos. Porque a señora Pouso falou de moitas cousas, pero mentras ela foi concellal, non lle digo de Matadero porque non ten nada que ver con este. O de Matadero aprobou un complementario sin pasar polo pleno. Hai un reparo na cuenta general. Aprobaron un matadoiro nun sitio que non tiña todavía terra, que hubo que rellenar e facelo para poder poñelo ali.
Son cousas completamente diferentes. Aquí non se empezou nada. Ou podría poñer o exemplo que nos pasou co Polideportivo de Palmeira. Chega o alcalde en aquel momento Manolo Ruiz e non pode seguir o Polideportivo porque se había adjudicado sin fondos municipales. Conseguímoslo na Diputación. Por lo tanto, leccións de cousas que se fan mal, os que gobernamos, desgraciadamente, cometemos erros e vivimos situacións destas a cotío. Señor Vilas, usted, por exemplo, que se dedica á construcción, ou é bastante máis entendido que min, podrá decir yo a todo o pleno cantas veces ocurre en unha obra, en calquer tipo de casa, en calquer obriña pequena. Pensábamoslo facer por non sei que, fallounos o terreno, hubo que facer un muro de contención, pensábamos facer non sei cantos, ao final moitas veces teñen problemas. Facemos cantidad de obras sin problemas. Esta obra dou problemas. Eu repito, pídolle o seu apoio, un apoio no que digo que o Concello, e ademais así o vou a cumplir, non vai nin a gastar os cartos que tiñamos autorizados porque vou conseguir fora. Pídolle que non poñan en risco o que é esa consecución xa dos fondos que temos, que non teñamos que devolver fondos, que o solar nos sirva para algo, en definitiva, que teñamos un auditorio. E a partir de aquí, todas as culpas eu asumo que como alcalde puden estar máis espabilado. Asumo. Pero o que non vou asumir a partir deste momento é a decisión que este pleno poda tomar, pouna asumir en términos democráticos, evidentemente, pero non que se me diga que a culpa de perder os cartos ou a auditoria deste alcalde, porque yo está poñendo en bandexa con menos cartos para este Concello. Os grupos que deseen intervir. Señor Ferrón. Dadas as circunstancias que concorren neste tema e a importancia deste tema, creo que sería conveniente que se estudiara ou se concedera polo alcalde de conceder un segundo turno de intervencións. Van a ter un segundo turno de 3 minutos. Pidolle a todos que, por favor, un turno que é excepcional, que cumplan con ese tempo posterior que se lle vai a dar a todos os grupos. Moi ben, moitas gracias, moi amable. Ben, aparte de outras moitas cuestións que podíamos citar con respecto a este tema, porque é un tema no que modestamente o decimos, pero non sempre temos tempo para dedicar este tema, pero é un tema de que nosotros en Suma Ribeira tomamos con agarimo e dedicamos moito tempo. Quería empezar con un exemplo, non? Con unhas circunstancias que a noso entender poden concurrir nesto. E é que a importancia que o noso entender ten para o funcionamento democrático e para o entendimento do funcionamento democrático das institucións pola ciudadanía que nos vota ten os procedimentos e que se fagan adecuadamente os procedimentos e a importancia que ten o noso entender que se intenten erradicar a comportamentos de determinadas empresas. Estou falando de empresas, non estou falando do Concello, non estou falando dos funcionarios do Concello. O comportamento de determinadas empresas que presuntamente, teño que decir presuntamente porque era o que me faltaba que depois aproveitaran de demandarme, entón presuntamente son máis listillos que os demais. E entón, vou decir o caso, eu son unha empresa X, como empeza o meu nome, eu son unha empresa X e como son moi espabilado, me presento a un concurso. Me presento a un concurso e para presentar un concurso de ideas por 2.500.000 euros para un auditorio. Se me fai goloso ese concurso e entón digo eu, isto con que vai? Con fondos FEDER europeos. E esa empresa seguro que podería saber, é un suposto, podería saber o apremio que poñen nos fondos europeos para que se acaben no momento determinado. En este caso concreto, no ano 2022. Esta empresa sabe, esta empresa de personas espabiladas, espabiladillos, ou como se queira chamar, esta empresa sabe perfectamente que unha vez, ou podería saber que unha vez que se faga un procedimento dun concurso que se presentan 34 empresas, pero se gana ese concurso, vai ser moi difícil que se volva atrás, porque os tempos van a apremiar e para non perder esos fondos europeos
vai seguir para adiante. E é dicir, eu chego a final e despois, si presuntamente para min a ética de comportamento como empresa é secundario, o que me importa meus intereses, eu me presento a un concurso inicial, fago unha proposta que xa sei que non vai costar 2,5 millóns, e como fago esta proposta vai ser moito máis creativa, moito máis ilusionante, moito máis seductora, e xa veremos despois, cando eu gane a empresa, xa virán os aumentos, porque vai ser imposible que este outro concello, en este caso este concello, volva atrás no concurso, como pasou no 26 de novembro, que xa se dixo isto, que non se podía retrotraer porque se perdían os fondos europeos, e entón estamos, o meto a esta corporación, e me incluyo a esta corporación do concello, nun calexón sin saída, nun camiño que non ten volta atrás. Vale? E entón é cando veñen os problemas, e eu me invento, porque me invento, que ese auditorio, por parte desa empresa, porque ese auditorio decía que non valían 2,5 millóns, necesitaba 3,600,000, porque ese auditorio non valía para representacións teatrais. Pero, sin embargo, boa representación teatral as que fixeron eles neste concurso, di a memoria que se presentou a fase final e di a memoria que presentaron por parte da empresa para dicir que non valía para teatro. El programa diseñado, comillas, el programa diseñado por el equipo técnico es adaptado para mejorar la funcionalidad de auditorio y dotar el equipamiento de la posibilidad de acoger propuestas de programación diversas, creando espacios flexibles y multifuncionales. Las dimensiones de este equipamiento sitúan este proyecto dentro de los auditorios de gran formato de Galicia. Y también describe con todo lujo de detalles a caja escenario, con características totalmente propias, non de outra cosa, sino de que representacións teatrales, e dice, con la finalidad de que el escenario permita acoger cómodamente espectáculos teatrais, por los que falaba das tramoyas, de poleas para subir, de grandes escenarios, de medio e gran formato, se ha diseñado unhas dimensións generosas. Pero isto dixo esta empresa, presuntamente, digamos, de fin justifica os medios, xa o dixo cando se presentou cun presuposto de 2,500,000. E lle ganou ese concurso a outras empresas, entre elas, por exemplo, unha empresa que se chamaba Atrio, que non son especialista en decir destos proxectos, pero que sí presentaba un proxecto detallado de todo, hasta das marcas e potencias dos aparatos de aire acondicionado, e, sin embargo, fíxense vostedes que unha das 3 empresas finalistas se presentaba por 3,232,000 euros, e decía que non chegaban os 2,5 millóns cando dixo isto. Ben, dito isto, chegamos a ese calexón sin saída, e entón, o que quero decir con isto é que hai comportamentos de empresas que nos poden levar as administracións, as corporacións, as institucións democráticas a asumir os comportamentos a contragusto porque nos están engañando desde o principio. E entón, isto que non se pode consentir, que nos gañen de principio. E digo outra cousa máis, porque supoño que o tempo xa se me virá encima, e digo outra cousa máis, que me parece importante. Xa se lleveu, pero ten 2 minutos máis. Leva 5,22, vale. Non se preocupe. Perfecto. E entón, gracias, señor alcalde, e entón, digo máis, no pleno de 26 de novembro do ano 2019, xa se nos dixo que non había tempo para volver atrás no concurso, pero que nas actas dese pleno e na transcripción, que como ben se nos di, na grabación dese pleno, que forma parte das actas, este grupo Suma Ribeira tivo ocasión e tempo de dedicación para miralo con detalle e clarísimamente, incuestionablemente, na declaración do señor alcalde nos dixo que esos 1.500 euros eran necesarios porque por legislación, por obligación legal, e me supoño por exigencias de intervención, había que ter a liquidez suficiente en ese momento que salir a licitación para cubrir toda a obra, pero que as axudas que xa a alcaldía tiña negociado hasta ese momento, e tanto casi mo sei de memoria, podía leerlo literal porque teño aquí a transcripción literal, as axudas que conseguir ese momento nunca se iba a ter que dispoñer por máis de 500.000 euros do 1,5 millóns de que se poñía crédito, porque o resto non se tiña que dispoñer, e só se dispoñería por parte do Concello, da parte do 1,5 millóns que fose necesario para acabar a obra. Pero dixo o alcalde moi claramente, nese momento, que só se necesitaría botar man hasta ese momento, se non se conseguía máis subvencións, de 500.000 euros dese 1,5 millóns. Non se nos veña agora
con que realmente aprobamos, eso se dixo antes da votación. Por favor, É certo que Suma Ribeira votou en contra por circunstancias que explicou ali, pero que realmente o que se dixo foi isto e non se nos veña ahora ca argumentación de que aquí aprobamos todos nese pleno, aprobaron que les votaron a favor que esos 1.500.000 euros eran todos para gastar en este auditorio dese presupuesto, porque se dixo que se iba a gastar a parte que fose necesaria. Moitas gracias. Vamos a ver, antes de continuar. Efectivamente, o alcalde dixo que facía falta liquidez e facía falta adiantar os plazos. En aquel momento tiñamos 2,5 millóns, señor Ferrón. O crédito facía posible anticipar a licitación tendo eses 4 millóns e pico. Eran 3.600. O pleno facía posible gastar aqueles 3.600. Pero por qué? Porque acabábamos de aprobar dotar a este ayuntamiento de 1,5 millóns. Porque el señor interventor, sobre mis promesas, no me las certifica. Yo al señor interventor, si yo le digo que mañana, y es verdad, a las 12, vou a gestionar uns ingresos para o Concello e para o Auditorio, me deixa xa licitalo sin firmar o convenio. O señor interventor me deixa poñer cartos que a Xunta ainda non me dou, nin aprobou en Consello da Xunta, nin en convenio. Non. Polo tanto, aquel 1,5 millóns era necesario, e o pleno sabía perfectamente que se ao final a Xunta se afeitaba para arriba, tiñamos que poñer 1,5 millóns. Vale? E a partir de aí conseguino, e incluso en plena pandemia se firmaron os convenios, pero porque creeron os grupos na miña palabra, igual que lle digo ahora que vou a volver a conseguir cartos. Pero ahora sobramos cartos, a diferencia con antes a que me faltaban. É a diferencia. Ahora sobrarían os cartos. Señor Vázquez Covas. Gracias, señor alcalde. Efectivamente, o noso grupo votou a favor dese crédito porque se non chegamos a votar non habría, porque foi a maioría absoluta entre vostedes e nós. E sempre se nos dixo que era unha póliza por si facía falta. E nós votamos conscientemente de que se non se conseguían os cartos iban usar eses cartos. Eso é o que foi. Outra cosa que agora pase o que pase. Ben, estamos agora, señor alcalde, nos 4,2 millóns sen equipamento, o sea que estamos en 4,7 millóns. Claro, eu lle dixen fai un rato que a responsabilidade era súa do seu goberno. Vostede que agora, pois, fixo unha certa autocrítica, pero vostede, fai pouco, fixo un vídeo no que non coñecía, non recoñecía en ese vídeo un só erro. É máis, diríase que descargaba a responsabilidade nos grupos da oposición. Quer dizer, que se non se facía auditorio, a culpa era dos grupos da oposición. E pedíanos que lles deixáramos gastar os cartos. Os cartos que vostede conseguía que lles deixáramos gastar. Vamos, que viña a dicir, se eu non interpreto mal, que se non se facía auditorio era porque a oposición non lle deixaba gastar os cartos que vostede conseguira para facelos. E claro, señor alcalde, vostede sempre di, e tamén o dixo en ese vídeo, que o riberense non lle iba a costar máis, vale? Porque usted iba a conseguir os cartos fora. Pero vostede sabe que os cartos os consiga na Diputación, os consiga na Xunta, os consiga donde sea, son cartos públicos. Son cartos de todos, tamén dos ribeirenses. Bueno, o que sé, sí, pero tamén dos ribeirenses. E tamén sabe vostede que nós temos a responsabilidade de fiscalizar eses cartos. Non solamente esos, sino todos os cartos que entren pola porta deste Concello, sean públicos ou sean privados, se entran para este Concello, nós temos a obriga e a responsabilidade de fiscalizalos tamén. Vale? Ahora pídenos a cesión de competencias para a Xunta de Goberno. Señores do Partido Popular, xa non me dirixo únicamente ao señor alcalde. Os que son e os que foron do Partido Popular. E os que defenderon con moito ahínco e con moita pasión o Partido Popular. Voulle lembrar, estuve así, facendo así memoria, as últimas obras, digamos que singulares, xestionada polos gobernos do Partido Popular en este Concello. Miren, a Casa da Xuventude, un exemplo magnífico, verdad? Un exemplo de boa realización. A gardería que é a escola infantil. O pabillón de Palmeira, que xa se nomeou aquí.
o mercado, o matadoiro, incluso a EDAR, cos problemas que deu. Señor Herminia, vostede non detectou nada en estas obras. Vostede era portavoz. O señor Vicente en algunhas foi tenente alcalde, foi concelleiro de mercados. E mire, todas pararon na mitade da construción. Todas sufriron modificacións e modificados durante a Constitución. Todas, creo que recordar que todas, tiveron que cambiar de empresa durante a construción. En todas estas obras, mire, eu non me acordaba, por exemplo, que lle dixo o alcalde do Matadoiro, pero tamén, sí. En todas estas obras non se cumpriron os prazos, non se cumpriron os orzamentos, empezou unha empresa, rematou outra, tuveron paróns de meses, algúns non sei se hasta anos, meses. E aí estaba vostede, non detectou nada desto. Que raro, señor Hermina, que vostede non detectara isto co que sabe de obras e de cousas desta. Ben, pois, quero lles dicir que a xestión destas obras foi plena, total, tuveron-na toda, non era do pleno. A tuvo a Xunta do Goberno do Partido Popular. Por que lle imos acceder ahora nós as competencias que ten o pleno? Si xa estuveron en todas estas obras e foron un desastre de xestión. Nós, o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego, non vemos ningunha vantaxe, nin creemos que se vaya a garantir millor a realización si a competencia do pleno pasa para a Xunta de Goberno. Porque vai haber máis control, vai haber máis transparencia. Eu creo sinceramente que non, xa non houbo nesto destas obras que lle dixen, non sei por que vai haber en esta. Mais nada, gracias. Vamos a ver, o Pleno sigue conservando todas as súas competencias como mesa de contratación para vigilar o procedimiento, para puntuar as empresas e para adxudicar todo o que é o auditorio. Solo se está pedindo a delegación do que é a licitación da obra para ganar plazos, como antes decía, pero a competencia é absolutamente do Pleno para todo, para mirar as empresas, para evaluar as mellores ofertas e para decidir como mesa de contratación quen vai a facer esa obra, que quede claro, non? Señor Vilas, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, nestes momentos, o pobo de Ribeira atópase ante a posibilidade de perder a realización do auditorio municipal. Debido, volvo a comentar, a nefasta xestión levada a cabo neste proxecto por parte do grupo de goberno. Non corroboro as palabras da señora San Pedro sobre a que formamos parte da mesa de contratación. Alude a que os grupos municipais pertenecemos a ela, pero eu considero que non é imputable nin ao noso grupo, nin aos outros grupos, porque non temos esa función de revisión de expedientes e de comprobación de precios firmados por persoas que consideramos competentes. Valoramos positivamente as palabras do señor alcalde de recoñecer a súa responsabilidade neste caso. Estou de acordo co grupo do BNG, co señor Vázquez Covas, sobre que é competencia nosa fiscalizar os gastos, pero considero, volvo a insistir, que non o revisar ou comprobar precios de proxectos firmados por persoas, volvo a dicir, competentes. Fala usted desta curva. Pois eu creo que esta curva temos que buscar unha solución e, ademais, moi rápido, señor alcalde. Este edificio, sen día, reflexa unha deixadez por parte do equipo de goberno que clama ao cielo e por parte tamén do servicio de obras que está facendo uso del, almacenando ou amontonando materiales de obra ali sin ninguna adecuación nin almacenamento riguroso que dé a entender que está a cargo dunha boa empresa. Señor alcalde, esta obra de momento non dou problemas, ainda non empezou, esperemos que non os dé. Bueno, o coste político, como decía,
e do equipo de goberno. Un coste político a asumir por parte do partido gobernante. Quizá tamén o Departamento Económico e o Departamento Técnico Municipal teñan algo que decir en todo este expediente. Aquí consideramos que hubo unha mala praxis por parte de moitos departamentos municipais. A obra pública ten un precio cerrado e hai que acabar con este tipo de prácticas ou maniobras. Como ben dixo o señor Covas, a Casa da Xuventude, o Mercado Municipal, o Polideportivo de Palmeira e un longo etcétera de obras que foron mal rematadas, que foron mal xestionadas. En política, as persoas pasan, pero permanecen as consecuencias dos seus actos. De momento, queremos o mellor para a Ribeira, para este pobo, e por eso presentamos unha emenda que lle vou a ler ahora mismo. Con respecto ao punto cuarto, delegación de competencias para o novo expediente de licitación do novo auditorio e seu entorno. Emenda, punto primeiro. O Pleno da Corporación acordou que o importe máximo da execución das obras sobre o proxecto do auditorio municipal e seu entorno aprobado fose de 3.649.252,30 euros. Solicitamos que dita obra se realice con fondos propios e alleos ao Concello de Ribeira, sendo o límite da achega municipal o acordado polo Pleno da Corporación en sesión ordinaria do 25 de novembro de 2019, reducíndose a achega de crédito acordada nun 15% na cantidade de 224.913 euros, importe que será destinado a implementar as axudas do Plan PEL Reactiva Ribeira, motivado polas circunstancias actuais que conleva o rebrote do COVID-19. Punto segundo. O alcalde comprométese ante este pleno ao cumprimento estricto deste importe, sen só un euro do incremento que supoña un gasto engadido nas arcas municipais, dando a súa palabra de honra de que, de non ser así, presente a súa dimisión e a consecuente renuncia como acta de concelleiro. Gracias. Polo PBBI, señora. Gracias, señor alcalde. Ben, vexo que por parte tanto do señor alcalde como do señor Covas facíase referencia a posicionamentos e accións ou actuacións desta voceira cando formaba parte do grupo do Partido Popular. Falaba o señor alcalde ou a señora San Pedro do matadoiro municipal, de ese crédito complementario que se aprobara no seu momento. De verdad que me alegra que retomen vostedes e revisen o proxecto do matadoiro. Revíseno ben, por favor, pero ben. E collan todo o expediente, todo, desde o primeiro euro hasta o último que se invisteu aí, e revisen todas as actuacións directas que se fixeron para revisar esa valoración. E non regalen o matadoiro a unha empresa privada. Non o regalen, por favor, porque aí hai moitos cartos dos ribeirenses empregados. Viñeron tamén de outras administracións, certo, pero hai moitos euriños dos ribeirenses aí metidos e non son para regalarlle a ningunha empresa privada. Señor Covas, mire, eu cando cheguei a este Concello a gardería xa estaba funcionando, ampliouse, vale, estando aquí, pero xa estaba a gardería funcionando. E o mesmo lle digo da Casa da Xuventude, cando chegamos pillounos aquelo de que a empresa dou en quiebra. Home, non é culpa dun equipo de goberno que a empresa de en quiebra, entende, ou entre en concurso de acreedores. Buscouselle solución á cuestión e executouse a obra. Mira, eu tamén me acordo cando o BNG en aquela época do bipartito gobernaba na Xunta de Galicia e tuvo aquel problema cas viviendas sociales, vostede se acorda, non? Se acorda que tuvo que vir un cambio de goberno para acabar as dichosas vivendas sociales? Home, mire, en fin, vamos á cuestión. E a cuestión é o matadoiro. Perdón, a cuestión en este momento é o auditorio. E falando do auditorio, do que nos trae este punto, que é esa delegación de competencias na Xunta de Goberno local para intentar axilizar o proceso,
Señor alcalde, este grupo non está en contra de que Ribeira teña un auditorio. Este grupo que está en contra é deste desaguisado de procedimento que hai encima da mesa e que leva todo este tema desde os seus inicios ao día de hoxe e que moito me temo que non vai terminar aquí. Desgraciadamente, quen lle fala pensa que isto todavía non vai terminar aquí. Pero mire unha cousa, en fin, vir aquí a desistir dun procedimento de licitación porque non chegan os cartos e contarnos a historia de que vamos a gastar como outro que vai para comprar o coche, o veciño lle dá os cartos e nos vamos a gastar máis e nos van a sobrar cartos, eu pediría a vostedes que foran un pouquiño de sentidiño, por favor. Un pouquiño de sentidiño porque, mire, que a situación económica e sanitaria que temos actualmente, que os cartos veñan de outras administracións, e aí sí que lle dou a razón ao señor Covas, que son cartos públicos, salen do peto de todos os contribuintes. E coa que nos está caendo, eu non creo que en este momento sea prioridade dos ribeirenses incrementar ese presupuesto e apoiar e que nos apoyemos un procedimento que está completamente fora de lugar. Porque naceu viciado, vale? Cando temos unhas carencias e unhas demandas da poboación no ámbito sanitario, do nivel que sabemos que as temos, do ámbito educativo, no ámbito de esa atención nas residencias e da atención a dependentes, é un insulto que vostede diga aquí que vai a perder 900.000 euros da Xunta de Galicia. Porque os cartos públicos, señor alcalde, non se perden. E os cartos públicos, usted sabe perfectamente, porque leva toda a vida en temas de administración, e sabe perfectamente que son perfectamente reorientables. E hai momentos que hai prioridades. E en este momento, eu creo que a prioridade pasa por atender os sectores básicos que lle dicen, pasa por atender, porque hai moita xente en Ribeira, moitos negocios que o están pasando mal, moitos comerciantes que se ven obligados a pechar a porta, e en este momento Leva nos... 5 minutos para que calcule o tempo, vale? Debemos de estar priorizando e a carón da xente que realmente o está a necesitar. Señor alcalde, temos recientemente unha estafa de uns cartos ao Concello de Ribeira, non sabemos nada. Que vai a pasar con ese diñeiro? Son casi 180.000 euros. Vais a recuperar eses cartos? Que se sabe deso? Sábese algo? En calquera momento nos vai a caer encima a sentencia pola anulación da licencia da gasolinera. Todo eso vai a recaer nas arcas deste Concello. E aquí, alegremente, porque se os cartos veñen de non sei onde ou de non sei cando, tira para adiante e aumenta proxectos, presupuestos, que non pasa nada. No, mire, sí que pasa. Pasa porque os cartos salen de todo o que contribuímos entre todos. E, polo tanto, eu creo que na situación que estamos, dende logo, as prioridades son outras. Señor alcalde, as persoas que están esperando para coller os autobuses están a chuvia. Fago a favor. Porque o que non é de recibo é tirar, aínda que fora cativa, a estación que había ou a peadero que había para ter a xente aí a mogollón nas situacións que estamos cando esperan un autobús aí frente da Plaza de Bastos. Mais nada, moitas gracias. Moi ben por cambiar de temas, pero como usted cambia de temas, eu tamén voulle entrar nos seus temas. Admitiría o que vostede dixo de calquer grupo menos do seu, as prioridades. Vostedes votaron en contra do pleno de presupuestos e votaron en contra do plan Reactiva Ribeira. Vostedes votaron en contra ou non apoiaron o plan que dotaba de máis de 1,5 millón de euros de ayuda aos ribeirenses e ao comercio. E diu vostede que ahora lle veñen as prioridades. Cales? Porque, perdone, os cartos municipales podense reorientar, pero os da Xunta non se poden reorientar, señora Pouso. Os da Xunta son para a finalidade que aprobou o Consello da Xunta. É verdad que son gastos públicos. Pero un Estado que ten miles de millóns, ou a Xunta que ten 10.000 millóns, que lle dé ao Concello de Ribeira 900.000, o esforzo fiscal dos ribeirenses por eso,
verdad? Ojalá nos dera moitas veces 900.000 euros. A estación de autobuses, pois efectivamente, se non tiro o que é a estación de autobuses antigua, por certo, tamén lle gustará polo menos aquela zona, quedou ben, non? Non só fale da que queda mal, vale? Pero usted sabe perfectamente que tamén eran fondos europeos, ou non sabe? E non sabe que a empresa tiña un plazo para acabar a obra? E se non acaba a obra podíamos perder os fondos europeos? Home, eu sei que non están en un lugar adecuado para unha ciudad como Ribeira, pero non están peor que como estaban, Non están peor. Por certo, esta mesma semana espero que poda ir a Comisión de Goberno a empresa que vai a facer xa o que é toda a cuberta de... Se presentaron dúas empresas, porque é unha obra moi difícil técnicamente facer in situ aquel encofrado. Se presentaron dúas ofertas, esta semana se decidirá cal e empezarán as obras. É o mismo do que é o lugar tamén donde, que se empezará máis tarde, pero leva menos tempo, donde a xente tamén pode esperar baixo cuberto, e non só en esa marquesina, que creo que é monumental e importante, pero creo que hai que centrar as cousas, e é verdad que non é tempo de prioridades, por eso entendo a emenda de señor Vilas, que diga, rebaixo ustedes sobre o que lle din 200 e pico mil euros. A min eso sí que me parece estar pensando en prioridades, Pero ustedes que xa votaron en contra que axudáramos ao comercio local, que me veñen a decir de prioridades, si se olvidaron dos ribeirenses. Usted lle dá igual os ribeirenses, o único que están aquí, e cada pleno demostran, é para poñerlle unha pedra debaixo do zapato a Manolo Ruiz. Pero, desgraciadamente para ustedes, a pedra no zapato están ya poñendo aos veciños de Ribeira. Manolo Ruiz mañán está fora do ayuntamiento. As súas decisións a mí non me afectan, porque eu salgo de aquí, e sempre yo dixen, eu son unha persona feliz, non necesito nada. Estou donde me gusta, traballo donde me gusta, eu son feliz, e cada vez que toman unha decisión, a min olvido os meus problemas cando vexo a miña muller, as miñas fillas e os meus pais. E son feliz, pero os problemas quedan para os ribeirenses, Ustedes sigan pensando que yo soy el enemigo a batir. E con eso sigan indo en contra de Ribeira. Ya verán como le ha de ir bien, que algún día yo no estaré, ustedes se volverán a presentar e van a levar un pau. Bueno, xa yo digo ahora. Porque o día que se lle vaya a súa diana, perderon a función na vida. En fin, señora San Pedro. Gracias, señor alcalde. Bueno, pois a verdade, o decía o señor alcalde antes, hai que asumir as responsabilidades. E sí, pois mire, equivocámonos dicindo que se podía facer un auditorio como que merece Ribeira por 2,5 millóns de euros. A isto veñen todas estas obras, que si o bipartito, que si o outro, que si tal. Os errores técnicos hainos, e hainos na maioría de obras. Por desgracia, moitísimos máis do que nos houbera gustado. E aí está o mercado, como dixo antes tamén o señor alcalde, e aí está o matadoiro, e aí están outra serie de obras que tiveron as súas eivas. Por desgracia, para todos que estamos aquí, pero como di o alcalde, os que gobernan, pois tamén se equivocan. Polo tanto, hoxe teño ben claro que cando falábamos dese auditorio por 2,5 millóns, non tiña cabida. E non tiña cabida porque, eu digolles unha cousa, a min dame moitísima envexa, é unha envexa sana, por certo, ver o auditorio que teñen os nosos veciños de Rianxo. Porque a nós ofrécennos actuacións para o Concello de Ribeira que serían espectaculares para os nosos veciños, para a dinamización do noso pueblo, e temos que decir que non, porque non teñen cabida. E van para o Concello de Rianxo, e ali si as podemos ir a ver, e despois tomamos algo nos bares de Rianxo. Pero que o auditorio de Rianxo tamén estuvo 8 anos en obras. E por qué? Porque non tiña fondos. Empezaban e quedaban sin fondos. Continuaban, e iso é o que non queremos que pase aquí. Iso é o que non queremos que pase aquí. E eu estivenme dando conta todo este fin de semana, é verdad, fomos inxenuos, porque me dediquei a mirar o que costaron os auditorios, pois, de sitios máis ou menos como a Ribeira, ou que se están facendo actualmente. Miren, o Concello de Marín está sacando un auditorio por 4,5 millóns
Ahora a licitación. O Concello de Marín máis ou menos é como o de Ribeira. Pero o Grove, que é bastante máis pequeno que o Concello de Ribeira, licitou fai uns meses, por certo, tamén por segunda vez, porque pois proxectos desta envergadura, pois xa vemos que se complican, pois licitou ese auditorio por 4.300.000. O Concello do Grove, que ten 10.000 habitantes, máis ou menos. Pero é que vamos a Vilagarcía e, como decía o alcalde, foise casi a 6 millóns de euros un auditorio que tardou 5 anos en facerse e que falamos do ano 2003. Pero é que o Pazo da Cultura de Carballo fai moitísimos anos, fai 18 anos, costou preto de 6 millóns de euros. Polo tanto, un dase conta de que unha cidade como Ribeira pois ben merece ter un auditorio como o que estamos traendo agora aquí. E, vamos a ver, señor Ferrón, eu repítolle, a vostede poderálle parecerlle un exceso, a min non mo parece. E non mo parece cando vexo que é un proxecto similar ao que se fai, como veño dicindo, en outros sitios. Eu quero o mellor para Ribeira, estou aquí traballando para Ribeira como está o meu grupo. E defenderei sempre o que me pareza que é o mellor para o noso pueblo. Eu nacín aquí, espero que dentro de moitos anos morra tamén aquí, e quero ver crecer a Ribeira con infraestructuras que realmente merezan a pena, que sexan punteiras para a comarca, como dixemos en outras ocasións, e que neste caso pois axuden o seu crecemento, axuden a dinamización, que sean do disfrute de todos os veciños e que, ademais, melloren a vida cultural do noso municipio, que é moi demandada. Polo tanto, eu de verdade que xa me gustaría poder volver atrás, pero non podemos, non temos todavía ese don os seres humanos, e, pois, visto, como dixo antes tamén o alcalde, esos informes do secretario, do interventor, no que nos falan de que non podemos chegar se comezamos un novo proceso, de que podemos perder esos fondos europeos, de que teremos que devolver esos 190.000 euros do proxecto á Xunta, de esa finca que mercamos especificamente para colocar o auditorio, de verdade, e sobre todo de perder unha infraestructura que o tren pasa unha vez, e creo que esta vez, despois de 30 anos, temos que subirnos a este auditorio para o noso Concello. Eu creo que todas estas, de verdade, e volo pido de corazón aos grupos que colaborachedes con nós, e que os que non todavía tamén pois podedes ser partícipes de que Ribeira mellore, non podemos renunciar a esta obra. Creo que hai motivos máis que suficientes. Nós non estamos pedindo máis, estamos pedindo menos do que pedimos fai meses. Hoxe temos, señor Ferrón, 900.000 euros máis que no momento en que pedimos aquel 1,5 millón. Ora sí que o temos, daquela era unha suposición, agora é unha realidade. Polo tanto, non nos castiguen tampouco por ter conseguido fondos para este Concello. Eu remato agora tamén pois cunha frase que leín outro día nun artigo de opinión que falabra sobre o tema do auditorio nun dos xornais galegos, e decía que Ribeira se construe desde o goberno, pero que tamén se construe desde a oposición. Gracias, señora San Pedro. Teñen 3 minutos e lle pido que, sendo excepcional este tempo, que por favor non o sobrepasen, e os avisarei ao chegar a eses 3 minutos. Señor Ferrón, ten a palabra. Ben, aquí xa falei antes, xa falamos antes, e facer fincapé nesta cuestión. Nosotros creemos que é importantísimo que o comportamento desta corporación municipal de exemplo, de rigor á veciñanza, de que os procedimentos todos se fan dunha maneira axeitada e que se respetan os procedimentos. E os procedimentos non se respetan se se fomentan comportamentos de empresas inadecuadas. E como xa dixen antes, nos parece o comportamento desta empresa nos parece moi pouco de fiar, porque esta empresa nos meteu nunha nasa, da que agora non sabemos salir, nos meteu nun calexón sin saída. Esta corporación non pode ser reo dunha empresa que non se comportou adecuadamente, que a mellor, presuntamente, cometeu máis que erros involuntarios. Fágome unha pregunta non necesariamente retórica. Que opinaría moitos aquí presentes, que opinaría o Partido Popular de Ribeira se fosen estos novatos de Suma Ribeira os que cometeran estos a metade destas erros? Imaginémonos que estes novatos, este novato que está falando,
obtuvera nas eleccións democráticas outra representación por parte da cidadanía de Ribeira. Que piropos e que improperios tería que recibir en canto a súa incapacidade política unha organización por parte do Partido Popular se houbera a mitad dos erros que aquí se cometían. Ben, isto non se trata solo de buscar culpables, de decir que aceptamos que cometimos erros ou cosas deste tipo. Do que se trata é que o Concello de Ribeira vaya en contra de comportamentos e procedimentos inadecuados. E non se trata de que nos quedemos sin auditorio en Ribeira, é dicir, de que isto, nestas circunstancias, nosotros nos vemos, lamentamos moito, vernos na necesidade de decir que nos parece unha obscenidade política que se queira relativizar diante da cidadanía a importancia de incrementar un orzamento de fondos públicos de 2,5 millóns a 4.739.000 e nun contexto en que todo isto está mediatizado por unha única empresa. Se a isto lle engadimos o delicadísimo contexto económico global e municipal provocado pola pandemia, para a Suma Ribeira este incremento nos parece inadmisible e creemos que o Concello de Ribeira ten que ter capacidade suficiente esta corporación para encetar un novo proceso cando máis pronto que tarde, no que as cousas se fagan ben desde o principio e poderíamos saber tamén cales serían os proxectos que se presentasen ao concurso de ideas por un presuposto de 4.700.000 euros e non por 2.500.000 euros. E un apunte final, teño que supoñer e supoño, e esta corporación ten que exixir, que tanto a Deputación como a Xunta de Galicia terán que actuar con equidade con este e con outros concellos. E, lóxicamente, Remate, por favor, leva 3 remato, minutos. e, lóxicamente, si este ano estas institucións dan unha subvención extraordinaria a este concello, se terá en conta para outros anos. E se este ano non se emprega, non se inviste neste concello, se haberá, porque ten que ser honestos, que a cidadanía, tanto a Diputación como a Xunta de Galicia, deben ter para este e outros concellos, pero falamos do Concello de Ribeira, de que este é un investimento que está pendiente para o futuro, para o momento de Ribeira, porque neste momento, por circunstancias alleas a voluntad, non se pudo facer de outra maneira. Moitas gracias. Gracias, señor Ferrón. Simplemente decirlle que vou a seguir conseguindo proxectos da Xunta. Para a Xunta Ribeira é moi importante, pero é moi importante porque Ribeira hoxendía é un motor económico de Galicia, porque Ribeira hoxendía está por riba da media de Galicia en incremento do sector turístico, do industrial. Verán o salto que pega Ribeira no PIB o ano que ven. Por lo tanto, Ribeira reclama a importancia que ten dentro dunha comunidade de 2 millóns de habitantes, pois este emporio económico que intentamos facer, e ademais intentámoslo facer cunha nova cidade que vai en perspectiva con todo o que pretende a Unión Europea. Aquí en Ribeira xa se fala de cambio climático, antes daballe risa a todo o mundo, incluso al primo de Rajoy, creo, a todo o mundo lle daba risa. En Ribeira falase xa non de humanizar, dunha ciudad para os peóns, e continuaremos. Estou seguro que a Xunta vai a apoiar eso e os demais que espabilen e que fagan a EDUSI como fixo Ribeira. Así a Marea de Coruña pois non quedaría fora da EDUSI como quedou en primeira convocatoria. Pois bueno, é o que hai. Eu vou seguir traballando e ninguén daqui me vai a decir que non vou a que me vou a ter que poñer colorado por conseguir fondos para Ribeira porque non os consiga outro concello. Non vai a ser o caso, señor Codas. Gracias, señor alcalde. Bueno, primeiro quero darlle as gracias a señora San Pedro por alabar a xestión magnífica que fixo o noso alcalde Adolfo Muñoz en Rianxo, que lle costou sangre, sudor e lágrimas abrir ese auditorio, pero que ao final o conseguí nunha situación moi difícil, con moita crítica, na que había incluso dúbidas de pagar os salarios. Foi unha labor magnífica. Me alegro que sea vostede, porque se o digo eu, igual se me vai dicir, está aí do bloque dicindo todo o bloque. Claro. Pero por outra parte, señor San Pedro, home, non nos dá moito optimismo dicir que en non sei onde tardaron 8 anos, en outro tardaron tal, porque claro, aquí é que acabamos matalo no 22. E vostede nos fala dos exemplos que tardaron 10 anos, 8 anos, 6 anos, non nos dá moito optimismo. E señora Herminia, vostede estuvo en isto moito tempo, vostede sabe como van estas cousas. Non se pode facer este tipo de demagoxia. Vostede sabe que os fondos EDUSI son fondos finalistas. Non se pode facer
como se fai no Facebook, que o collan e que llo den os necesitados, que hai moita xente que non ten traballo tal. No, os cartos veñen pa isto. E se non se fai isto, hai que devolvelos. Se acabou. Fin de la cita, como dicía o outro. E vostede o sabe de sobra, porque estuvo de concelleira aquí, de economía, no goberno, e sabe que é así. Entón, esta demagoxia, por favor, seamos serios. Que non está de acordo, vale, pero non diga cousas que non son verdad. Vale? Ben, antes lle dixen unha serie de obras, proxectos moi importantes para a Ribeira que foron xestionados, na nosa opinión, desastrosamente. Eu defendo, o noso grupo defende, as competencias do Pleno. Non vexo ningún motivo para darlles estas competencias, porque se me fixo nas últimas obras que fixeron, foron un desastre, e non quero que esta sexa igual. Prefiro que, se nos equivoquemos todos, prefiro que cada órgano detente as súas competencias. Non vexo a necesidade de darlle as competencias do Pleno á Xunta de Goberno. Por lo tanto, que quere que lles diga? Non creo que haxa maior control, non creo que haxa maior transparencia. Xa o dixen antes. Mais nada, moitas gracias. Señor Vilas. Gracias, señor alcalde. Bueno, señora San Pedro, nós non decimos que para a Ribeira o auditorio teña que ser de 2,5 millóns ou de 3,6 millóns ou de outro precio, ou de 4 millóns ou de 6. O que non é de recibo é facer unha licitación por os importes que se fixeron, escoller a unha empresa determinada que nos está deixando quedar moi mal, como nos comentou o compañeiro Xurxo Ferrón, e deixar a outros 34 profesionais, a 34 ideas que se presentaron, sin a oportunidade de ser escolleitos, porque presentaron unha proposta dun importe inferior ao que agora se vai a acadar. Precisamente, eu non era partidario, a mí non me gustaba, pero eu non formaba parte do tribunal, nin tiña nada que decir sobre a chuvia, vento e cristal, pero a mí non me gustaba. Eu era partidario da idea do atrio, como ben comentaba tamén o compañeiro Ferrón. Para min era acorde cas nosas expectativas, pero bueno, aí quedou e así está. Para nós sería moi doado enrocarnos na postura de decir non, e acadar así unha vitoria sobre o voso equipo de goberno. Pero, bueno, preferimos controlar a acción dese goberno. Por qué? Porque somos diferentes aos demais partidos políticos ou a outros partidos políticos. Por eso, porque queremos o mellor para este pobo, para a Ribeira, presentamos a emenda exposta para que Ribeira non quede sin auditorio. Gracias. Señor Vilas, ahora sí, señora Pouso, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Por moito que repita unha mentira, non se convirte en verdad. Vostede di que este grupo, o Partido Barbanza Independiente, se posicionou en contra das axudas ao comercio ribeirense. E a mentira, señor alcalde, teño aquí a ata do pleno donde se aprobaron as axudas ao comercio ribeirense, 150.000 euros, axudas para mellorar a competitividade e innovación do comercio local. A modificación de créditos de 2.004.000 euros. Vai a acta, señor alcalde. Votos a favor, 20. Entre eles o Partido Barbanza Independiente. Digo yo, porque estou un pouco cansa de escoitar mentiras sobre como se posiciona este grupo. E vostede se debe de pensar que é o centro do universo e que nós estamos continuamente en contra súa, e é mentira. Nós estamos aquí defendendo acertada ou equivocadamente o que consideramos que debemos defender os intereses dos veciños de Ribeira. Non nos move outro interés. Outra cousa é a teima que vostede ten con estas cuestións. Señor Covas, en temas de demagoxia con destino de fondos, mire, a demagoxia dáselle a vostede moi ben. Non se pode estar a pé máis a cabalo, señor Covas. Non é posible. Ou un estado un xeito ou estado outro, pero non é viable as dúas posturas ao mesmo tempo. Entón ten vostede
que situarse. E cando me dirixía ao alcalde falándolle de que non veña aquí, dicíndonos que se perden 900.000 euros da Xunta de Galicia, eu me estaba referindo a que eses fondos, a Xunta de Galicia ten múltiples competencias, entre elas as que nomeaba na miña intervención anterior: sanidade, educación e atención a esos maiores, donde en este momento temos todos os sectores máis vulnerables polo que estamos a sufrir e donde están as principales, digamos que demandas da poboación. Desgraciadamente é así. E logo temos o problema da crisis económica que temos encima por a parálisis da actividade, pero aquí parece que a todos vostedes eso non lles importa nada, absolutamente nada. O deduzco, digo, das súas propias intervencións. Señor Vilas, mire, leín a súa emenda e a verdad é que eu non consigo entendela, porque vostede fala... O Pleno da Corporación acorda que o importe máximo da execución das obras sobre o proxecto Auditorio Municipal e o seu entorno sexa de 3.649.252. Señor Vilas, iso é polo que saleu o proxecto a licitación. É o que habíamos aprobado no Pleno do mes de maio. Bueno, nós non, que nós votamos en contra, pero vostedes foi o que aprobaron. Non sei para que vostede vota a favor de desistir e logo plantea aquí o mismo límite. É que de verdade non consigo entender. Mais nada, moitas gracias. Señora Pouso, usted enseñou aí un documento que é a aprobación de un expediente de modificación de créditos. Vale, solo logrou encontrar 125.000 axudas ao comercio, pero o plan... Vale, 150, vale, pero o plan reativo... Perdón, ahora xa falou, que como fala de mentiras... Señora Pouso, mire, señora Pouso, déixeme falar co mismo respeto que eu sempre escoito a vostede. Se vostede consigue unha sola foto donde o PBBI este firmando o plan Reactiva Ribeira, que é a suma, perdón, e o poden decir o resto dos grupos, que é a suma de todo o que consignamos en ese expediente de modificación de créditos máis a suma dos presupuestos municipales o que iba dirixido ao comercio. En eso que vostede di, non hai os 60.000 axuda de escolarización, creo que non vai en eso precisamente as axudas á compra de ordenadores como ahora, non van directamente os 500.000 euros que van para o comercio para as axudas. Polo tanto, cando falamos de verdades ou mentiras, diga a verdade. E iso é o expediente de modificación de créditos que daba pé a unha pequena parte do Plan Reactiva Ribeira. O Plan Reactiva Ribeira sale gracias aos outros 4 grupos e máis á sociedade civil de Ribeira que o aproba, ca súa ausencia. Esa é a verdade. A min, sí. Non, a foto non é a firma, por favor, señora Pouso, pero non ve que non lle gusta que lle quiten a razón. Pero, oiga, é que, por favor, os servicios técnicos municipales poden encontrar o documento do Plan Reactiva Ribeira e as firmas que leva. A ver se leva a firma do seu grupo. E non me deixe quedar por mentireiro. Que estuvo toda a prensa aquí, que o pode ver en calquer sitio. Non, eso é un expediente de modificación de créditos. Perdón, non. Esa é a incorporación do remanente do Concello. Ese é o expediente de incorporación de remanentes do Concello. O Plan Reactiva Ribeira é a reorganización das partidas do presupuesto máis ese expediente de modificación de... Creo que o ten vostede. Pola cara que lle vin, ten vostede a firma do documento. Ah, bueno, vale. Pois vale, chégame con eso. Non hai máis preguntas. Señora San Pedro. Gracias, señor alcalde. Pois mire, señor Ferrón, o que nós pensásemos do procedimento se gobernasen vostedes será o mesmo que pensan vostedes de nós. Pero mire, aquí traballamos por Ribeira e dígolle unha cousa, votaríamos por Ribeira, apoio absoluto á principal obra da EDUSI que foi aprobada por unanimidade neste pleno. Señor Covas, xa me lío. Mire, fálolle deses exemplos porque creo que aquí estamos poñendo todas as cartas encima da mesa. Falaba vostede de transparencia, creo que máis transparencia que a secuencia que fixo o señor alcalde, imposible. Polo tanto, o que non queremos é que suceda en Ribeira o que pasou
en todos esos sitios que nomeei antes. Señora Pouso, non asinaron o plan Reactiva Ribeira, como di o señor Covas, fin de la cita. Señor Vilas, por último, eu como dixen, a máquina do tempo, pois aínda non a temos. De verdade, a min encantaríame, pero chegados aquí, creo que hai que sacar ese espírito de ribeirenses, de xente traballadora, de arriar este proxecto ao lombo e de seguir para adiante defendendo e mellorando a calidade de vida das nosas veciñas e dos nosos veciños. Vamos a ver. A verdade é que cando iniciamos este proxecto, o Concello de Ribeira, por fondos EDUSI, pois iba a poñer ao rededor do 30%. Posteriormente, é cando surgen os problemas, e o Concello de Ribeira aproba poñer un 52% do total. O 52%. Unha vez que presentei os presupuestos municipales, xa se había rebaixado esa participación ao 42%. A día de hoxe, a participación municipal sería aproximadamente de un 38% sobre o que se pensa licitar a día de hoxe. E o que lle estou pedindo é que deixen gastar o que aprobamos. E simplemente creo que, independientemente deso, hai poucos concellos que en pandemia apoyaron o que apoyaron aos sectores productivos este concello. De feito, insto a que me digan as axudas de todos os concellos que conozcan daqui a Santiago, xa por non irme daqui a Piedrafita. Este concello, sí, aumentou a 60.000 euros as axudas de escolarización, agora saliron 60.000 euros para a compra de servicios informáticos. Hoxe veñen unha rebaixa da guardería. A xente non pagou as terrazas, nin van a pagar. Se lle ampliou o espacio. Lle puxemos a todo o mundo que o pideu mamparas. Repartimos mascarillas a toda a población. Seguimos facendo cos máis necesitados. Aprobamos 150.000 euros por primeira vez para todos os comercios que quixeran mellorar. Aprobamos 500.000 de euros axudas a fondo perdido, comercios e hostelería. E agora, señor Vilas, eu quixera un pouco aclarar a súa emenda, non? Porque vostede fala de destinar esos 224.000 euros ao que é axudas PEL. Eu o que lle digo, me comprometo, e así vai a ser, porque ademais é competencia do alcalde, a que o Concello vai a poñer esos 224.000 euros para asumir o que é o plan da Diputación e que os comercios de Ribeira volvan a ter axudas por encima do 500.000 de euros. Digo yo claramente, en canto a súa emenda. Creo que a señora Pouso algo decía, eu entendín o mismo, é dicir, vostede fala por un momento de 3.600.000 e por outro que a achega municipal se reduzca nun 15%. Eu entendo que eso é si se supera os 3.600.000, é dicir, que a achega que estaba pensada polo Concello de 1,5 millón se reduzca na cuantía de 224.000 euros. Entendo que esa é a intención. Vale. Hai 3 errores tipográficos que eu creo que cando leín se tratín de correxilos. Pois, perdone que non lle... En vez de acorda, é acordou. Sí, correcto. En vez de sexa, é fose. En vez de sexa. E despois abaixo, antes de que dita obra, solicitamos. Está collendo o señor secretario? O sea, que sería o Pleno da Corporación acordou que o importe máximo da execución das obras sobre o proxecto do Auditorio Municipal e o seu entorno aprobado fose de 3.649.000 tal. Solicitamos que dita obra se realice con fondos propios
e alleos ao Concello de Ribeira, sendo o límite da achega, o sea, todo o resto vai igual. Correcto, entonces eu o que lle digo simplemente, eu comprométome a eso, e ademais eu agradezco, porque inda que supongo unha crítica importante a este alcalde, a vez é un voto de confianza en que se pode facer esa infraestructura e que podo conseguir os cartos. O que si digo é que vai a haber un aforro superior a 224.000 euros, pero é posible que o crédito si o haya que utilizar. Explico por qué. O crédito, se dixo aquí, que había unha parte importante que era para que o Concello ten liquidez. Por qué? E explico. Por qué? Porque os fondos EDUSI non lo pagan posteriormente, pero sobre todo os fondos da Xunta son a 3 anos, co cual nós vamos a ter que pagar a obra cos cartos que teñamos e posteriormente a Xunta o ingresa. Polo tanto, nun momento determinado, igual temos que facer uso do crédito, pero despois os cartos volven a ingresar. Eso eu entendo que é, eu a eso me comprometo e ante este pleno tamén me comprometo a que si esa infraestructura sale en máis de ese 85% que xa me aprobaron, eso se sabrá ao final da obra, eu deixo, porque creo que para este pueblo é bastante máis importante un auditorio que o meu futuro político. E se non son quen de rebaixar incluso o que o Concello vai a poñer dese 85%, eu vou a cumplir co que vostede me di, 85%. Pero incluso lle digo que vou a tentar disminuir ese 85. Mañán teño unha entrevista bastante importante. Espero que, como vostede sabe, a Diputación e Valentín Formoso, do que teño un bo criterio personal e político, cumpla tamén ca súa palabra de darlle a este Concello 300.000, e vou a seguir incluso con fondos privados e públicos, porque creo que non podemos renunciar. E vostedes o din. En outras circunstancias é posible que me quedara sentado porque os cartos xa os temos e están aí, pero creo que en estas circunstancias todos os cartos que entren no Concello van a ser importantes para poder seguir distribuíndoos entre os máis necesitados. Sí, señor Vilas, dígame. Quería comentar sobre o que usted expuso aquí do destino dos 224.000 euros, que sería para asumir o plan da Diputación de cara aos comercios. Eu quería que tamén fora destinado a todo o gremio de autónomos, que tamén lle fai falta, señor alcalde. Vamos a ver, o plan da Diputación incluye autónomos. Entonces, aí irán incluídos. Eu, por informar aos ciudadanos de Ribeira, como lle informei a todos os grupos, estou traballando en dúas líneas. Unha ten que ver con o Fondo de Reconstrucción Europeo e con que o que ahora invirtamos nos podan devolver os cartos no futuro, que é que vamos a axudar á compra de motos eléctricas, bicicletas eléctricas e bicicletas como medio de aforro, sobre todo no polígono industrial, onde van centos de coches e onde hai parcelas que só son aparcamientos, para intentar reducilos. Eses cartos espero que podan, co paso do tempo e ca acción da Unión Europea, pois ser un bo aval para que podamos entrar dentro dese fondo de reconstrucción de forma importante. E outra cousa na que estamos traballando, esa é máis difícil porque tamén están en período de concesión, é que para o tempo que dure, previsiblemente ao rededor dun ano, o transporte público en Ribeira sea gratuito totalmente a quen o quera coller. E iso cos fondos que no seu momento o Pleno tuvo pois a ben autorizar para o Plan Reactiva Ribeira. Como saben, houve sugerencias tamén dos grupos e sigo aceptando outras ideas que podan facer que ao final pois o esforzo que lle estamos pedindo aos ciudadanos de Ribeira en moitos aspectos, a propia suba da depuradora, pois compensarlo por outro lado. Entonces entendo que vai a proposta da alcaldía sustituindo o punto primeiro. Sí, de orden. Sí, eu creo que sí. A min, con todos os respetos, se me fai unha cuestión un pouco extraña
que se nos traiga unha emenda por escrito e se propoñan ahora aquí unhas modificacións desa emenda que cambian o espírito da emenda. Entón, non sei se isto é moi razonable. Vamos a ver. Con todo o respeto ás posturas, Mire, pero claro, estas modificacións que propón o Isto, compañero... se o alcalde quixera, que é quen propón, di absolutamente que non á emenda e a corrección da emenda. Pero o alcalde é quen propón este asunto e, polo tanto, o alcalde, se eu entendo ben, como dixo o señor Vilas, sustituímos o meu punto primeiro pola súa emenda inteira, pasámoslo a votar e eu acepto. Entonces, o que vostedes teñen é que votar. O punto primeiro sería a emenda do señor Vilas e o resto dos puntos, pois tal como van. Sí, señor Vilas. Eu durante a lectura inicial xa correxín estas Sí, vostede tres palabras. Non, ademais falou eso de erros, vamos, acordou, vale. Entonces, vamos a proceder a votar a proposta da alcaldía, incluindo como punto primeiro que as aclaracións que fixo, que quedaron, señor interventor e señor secretario, claras, supoño. Pois... La que tengo es lo del destino de los 224.913 se mantiene como tal para el plan PEL. Vamos a ver, o que estamos falando é dedicar en este caso, o aforro vai non ter que dedicar ao pleno no seu momento, o que é un crédito solo pode ir para o que é inversión, non pode ir para gasto corriente como é o PEL. Por lo tanto, eso entendo que o vai a decidir o pleno no momento que queden estes cartos, e se non, o decidirá xa sin estar eu de alcalde, pero o vai a decidir o pleno unha vez que se acaba o auditorio os cartos que quedan, e agora o que sí se pode poñer é que o Concello destinará 224.000 euros para incorporarse ao plan da Diputación, ao PEL. Entendo que é así, non, señor Vilas? Porque, de feito, non se pode dedicar... Correcto, exactamente. Vale, pois entonces, se lle parece, quedando aclarado, proposta da alcaldía que as achegas propostas na emenda ao punto primeiro do Partido Socialista Obreiro Español. Votos a favor? Votos en contra? Queda aprobado por 11 votos a favor, 9 en contra. Señor Vilas, eu agradezcollo moito, dígollo sinceramente. Espero que enchemos o peito o día que inauguremos esa infraestructura. É máis, xa ahora non se poñen placas, pero deixaría tirar a usted da corda. Dito eso, así lo dije, así di la palabra ante este pleno. Todo lo que signifique que la aportación municipal supere el 85% de lo que acordado en noviembre, que lo acordaron los grupos dándome la posibilidad de gastar ese dinero para un auditorio, le diré al pueblo de Ribeira, no fui capaz de cumplir con lo que dije, ustedes tienen el auditorio que es bastante más importante que la persona de Manolo Ruiz. Eso sí que lo digo solemnemente. Ahora también digo, si alguien está esperando a que vaya a ter que dimitir por non conseguir os cartos, está facendo unha aposta en balde, vounos a conseguir seguro. Así xogue todas as semanas 10 euros da primitiva da miña conta, pero Ribeira non vai a gastar o que no seu momento permitiron gastar. Moitas gracias. Se lle parece, como sempre, sendo as 10, media hora de descanso e volvemos ás 10:30.
Bueno, boas noites de novo a todos. Reanudamos a sesión. En este caso, no punto quinto, que é a cesión gratuita de 90 metros cuadrados para a construción da comisaría local da Policía Nacional e a adaptación dos acordos que procedan. Pois do que se trata simplemente é de aumentar a cesión do que é o Concello que xa lle dou a parcela para que a zona de aparcamiento e a rampa pois teña accesibilidade suficiente. Bueno, sin querer volver atrás de falar, esta obra que outro día podíamos ver que vai viento en popa, ten que ocupar 90 metros cuadrados da finca do lado. Polo tanto, se os da finca do lado, que somos nós, non lle déramos, tamén teñen un problema importante. E se fora un particular, iba a pedir un carto importante por poder solucionar un problema. Eso quer decir que, bueno, non sempre salen as cousas como se queren, e a verdad que tanto a empresa como, en este caso, pois a xente que a través da empresa pública dependente do Ministerio está facendo as obras, están as facendo a conciencia. Eu felicito o ritmo das obras, pero tuveron este problema eventual que se solucionará se efectivamente incoamos o expediente de levar a cabo esa cesión gratuita de 90 metros cuadrados máis. Se algún grupo desexa intervir, se non pasamos directamente á votación. Votos a favor da proposta de cesión gratuita, pois entendo que son os 20 presentes. Ahora, pois, Milucho non se reincorporou, creo que non vai a poder reincorporarse, e continuaremos cos 20 presentes. O punto sexto é a aprobación inicial, se procede, da modificación da ordenanza fiscal reguladora do precio público pola prestación do servicio público do Centro de Atención de Primeira Instancia de Ribeira e a adopción dos acordos que procedan. Básicamente se trata de modificar o artigo 6 no sentido que se reduce o que é o prezo. En este caso hai un desconto que xa había para familias monoparentais do 20%, pero o segundo e sucesivos fillos ou fillas da unidade familiar terán un desconto do 100%. E ao final defínese o que é unidade familiar no mesmo concepto que o define na lei a Xunta de Galicia, é dicir, fillos e fillas menores agás consentimento do pai ou nai vivan de maneira independente, as fillas ou fillos maiores de idade con incapacidade judicial e patria potestade prorrogada ou rehabilitada, as fillas e os fillos maiores de 18 anos nun grado de discapacidade superior ao 33% e as menores e os menores en situación de garda cos fins adoptivos ou en situación de acollemento familiar por tempo superior a un ano. En definitiva, que todas aquelas familias con 2 fillos con estas circunstancias, é dicir, que estén na minoría de idade, independientemente de que só un este na guardería e o outro este en secundaria, no instituto ou donde sea, ese segundo fillo vai a poder ir á guardería de forma gratuita. Entonces, se os grupos desean intervir, poden facelo. Nada, señora Ruiz, usted quería intervir como concelleira delegada. Boas noites a todos e a todas. Gracias, señor alcalde. Bueno, eu quería empezar agradecendo a Concellería de Política Social por sacar esta medida adiante. Me parece unha medida moi boa, sobre todo ahora nestes momentos que estamos a pasar desde a crisis provocada polo COVID-19. Teño que recalcar que é unha medida de carácter voluntario, pero o Concello de Ribeira, pois como sempre,
quero ben para os veciños, pois estou na obriga de sacala adiante. Entonces, o único que hai que facer, como usted dixo, é cambiar no artigo 6, hai que añadir un texto que é para que a matrícula sea gratuita total de nenos de 0 a 3 anos, sempre cando teña o segundo irmán ou sucesivos, un deles este na guardería e os outros poden estar en calquer colexio do Concello de Ribeira. Bueno, pois con estas medidas eu penso que é bom, porque as familias poden conciliar a vida laboral e ao mesmo tempo familiar, e creo que tamén a Xunta de Galicia o fai para fomentar a natalidade. Entonces, bueno, eu agradecería aos outros partidos que sí, que aproben para cambiar a ordenanza. Moitas gracias e espero o voso voto. Gracias, e agora vámonos a ver. Así que votos a favor da proposta de, en este caso, de aprobación inicial da modificación da ordenanza reguladora do precio público pola prestación do servicio do Centro de Atención de Primeira Infancia. Votos a favor. Entendo que son os 20 que estamos presentes, polo tanto, unanimidade. O punto segundo ten que ver... Perdón, o punto segundo. O punto sétimo é a solicitude de reequilibrio económico do contrato de xestión do Servicio Público da Escola Infantil Municipal. Bueno, como ben saben, xa fai tempo que a empresa ven demostrando con números, e así yo fixo chegar ao Concello, que en este caso hai unha diferencia entre o que son pois o contrato que se necesita reequilibrar económicamente ese contrato. En definitiva, é un contrato que ven sufrindo pérdidas importantes. Eu teño que agradecer á empresa que durante o tempo que durou a concesión non solicitou ese incremento, que é un incremento, se non me acordo, pois o teño aquí, un incremento que creo que chega aos 16.000 euros ao mes, cun déficit de 48.000 euros total. Bueno, o que solicita é que agora que acabou a concesión, pois se aplique o equilibrio económico e financiero, se lle compense, porque xa estamos en prórroga. De todas formas, como ben saben, xa saleu o concurso para a concesión da nova gardería, que en este caso pois xa se está na fase de valorar as empresas, o sea que ese desfase presupuestario que está sufrindo a empresa tampouco vai a ser por moito tempo. A partir de aí, pois tamén o novo contrato xa prevé realmente actualizar o que é os precios ao ano e a prestación de ese servicio. Pero volvo a repetir, os informes tanto económicos como jurídicos son favorables, e pola miña parte decir que efectivamente que a empresa, a pesar de esas dificultades económicas que tuvo, pois foi quen de cumplir o seu contrato, e agora que está en prórroga, pois lógicamente pois fai uso de ese dereito. A verdade é que a veces hai suerte de que en este tipo de concesións as empresas teñan máis de unha guardería, porque no caso de que fora sola de Ribeira fai tempo que houbera pechado ou que houbera solicitado este equilibrio, non? Por eso o digo, é xusto tamén cando a veces pois falamos de que as empresas só teñen eses intereses de sacarlle á administración todos os cartos que podan. Creo que esta empresa pois foi quen de cumplir co seu contrato a pesar de esa falta de equilibrio económico. Os grupos que deseen intervir, señor Pérez Barra. Grazas, señor alcalde. Ben, pois dende o BNG non podemos estar máis que a favor deste acordo, porque supón garantir a viabilidade dunha empresa que sempre prestou un servizo acorde ao prego de condicións. Dende o BNG non recibimos outra cousa que felicitacións e os parabéns para as traballadoras e traballadores que hai nese centro. A verdade é que dende o BNG queremos parabenizar
a ese persoal que se dedicou non só no tempo de pandemia, senón durante todo o tempo de contrato pois ao seu labor e de maneira brillante, non? Porén, sí que temos que lamentar, por exemplo, que o goberno municipal decida sacar a licitación un concurso sen informarlle tan sequera aos grupos da corporación. Sabemos que esa licitación por case 400.000 euros é unha competencia que poden facer vostedes, pero como mínimo, xa que tamén están en minoría, deberían poder informarlle ao resto dos grupos da corporación e, sen dúbida, xa yo temos dito moitas veces, dentro do BNG teríamos optado por unha xestión directa ou por outro modelo de xestión que non fose ese, non? Vostedes dirán que outras garderías están facendo o mesmo de maneira privada, pero nós queremos o mellor para a Ribeira e consideramos que o mellor para a Ribeira tamén para as arcas públicas sería unha xestión directa. Mais nada, moitas grazas. Gracias. Simplemente decir que no pleno xa se comentou precisamente que se iba a sacar e ademais con premura, non? Señora Pou. Gracias, señor alcalde. Mire, queríamos preguntarlle, non sei se usted estará ao tanto, o personal da guardería incorporaron todo, sigue algún, está todo incorporado. E con respecto á reclamación que o personal tiña porque os habían enviado a ERTE, sabemos algo, non sabemos nada? Non, xa lle informo eu. O ERTE ou se está en disposición de entrar no ERTE ou non se está. Lle guste ou non lle guste ao traballador, a nadie lle gusta ir para un ERTE. En este caso, das 26 lugares onde tiñan a guardería, chegaron a acordos en 25. En Ribeira non chegaron, pero ao final quen ditamina eso non é nin o empresario, nin os traballadores, senón simplemente pois a administración laboral que ve se entra ou non entra nas condicións para aplicarlle un ERTE. O que dixeron é que sí, polo tanto, eso tamén o sabe, porque as traballadoras, supoño, se non vai con moito retraso, como din por aí, habrán cobrado 80%. Con cargo a ERTE, ou a administración, vale. Ben, en pleno pasado traíase precisamente tamén, bueno, pois restablecer ese reequilibrio económico sobre no que reclamaban as pérdidas por parte da empresa. Referíase eso a un período no que a guardería estuvo pechada, referíase ao período no que os traballadores os pasaron a situación de un ERTE, co cual este grupo posicionouse evidentemente en contra. En canto a esta nova solicitud para recuperar, digamos que retomar a actividade nunhas circunstancias especiales que é necesario, bueno, pois que a empresa non se vesa penalizada descoñecendo cal é a situación actual dese personal, non vamos nos ser un impedimento para que isto non se aprobe. Mais nada, moitas gracias. Simplemente decir que en estos momentos hai un importante problema, é que se reduceu casi á mitad o que é o número de matrículas, lóxicamente, por la problemática que temos. Quer intervir ou pasamos? Vale, pois pasamos directamente a que a votación. Votos a favor de proposta da alcaldía sobre a solicitude de reequilibrio económico do contrato de xestión dos servicios da escola infantil. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Entonces queda 11-10. 11-9. 11-9 que ahora antes era ao revés, cando dixen 11-9 eran 11-10 e agora que falta Milucho, pois 11-9. O punto seguinte ten que ver ca implementación da marca do Concello de Ribeira ao Aveiro do Manual de Identidade Corporativa, acción do proxecto Mar Ribeira Atlántica 2020, que posteriormente pasaría a ocuparse en outra das lugares da EDUSI e a adopción dos acordos que procedan. Bueno, como ben saben, pois, hoxe en día
todo o que é as novas tecnoloxías, sobre o que é a digitalización, todo o que é a imaxe corporativa, pois teñen un papel moi importante na súa visualización, na forma de entender e de vender un produto. Calquer empresa importante pois cambiou, mudou a súa imagen para adoptalo a estas novas tecnologías e, lógicamente, iso tamén influye no que é o Concello de Ribeira. Por unha parte, hai dentro dese manual corporativo o uso por parte dos distintos departamentos do que son os emoticonos, por decirlo así, ou as grafías, para que a xente vexa dunha forma máis amable o nombre de Ribeira, unha forma, pois, que vostedes conocen, esa sonrisa, ese corazón, e ao final ven a significar aquelo que habíamos tamén no seu momento acordado de respetar como topónimo oficial un e solo un, que sería a B. Por eso digo que isto non ten nada que ver, pero a veces é esa imaxen da Ribeira aberta, da Ribeira dialogante, e, por outra parte, dentro dese programa hai o que é ese eslogan de Somos Amar. Somos amar, a partir de aí somos amar do que queiramos ser. Non é simplemente unha chamada ao turismo mariñeiro, que tamén, senón, pois, a través dese eslogan, amar, pois, vender o que queiramos. Somos o que vostedes queiran detrás da mar. E, por último, dentro do que é o escudo municipal, que se vai a seguir respetando e vai a ser o único escudo oficial e que vai a seguir o que queiramos para toda comunicación visual, coa excepción, é dicir, por favor, que se vai a seguir o escudo municipal en todo o que é a documentación oficial que se faga para entidades exteriores públicas. Estas entidades poden ser, como por exemplo, o Estado, a Xunta ou Comunidade Europea. O que se fai co escudo, o noso escudo é ese bergantín que vostedes conocen, seguirá sendo o escudo oficial de Ribeira, o que se propón é un rebrading. Calqueira de vostedes pois pode ver como o que utiliza o Concello de Santiago, esas rayiñas na que se ve, por exemplo, a Catedral. Hai outros exemplos moi conocidos, o Madroño de Madrid, hai outros exemplos xa máis cercanos, como o Concello de Villagarcía, o Concello de Rianxo, que adoptan unhas imágenes máis modernas, a propia Diputación Provincial, o Concello da Coruña, etc., etc., sempre sobre a base, creo que da mesma esencia. En este caso, Ribeira e Mar é o que se propón para utilizar en eses, digamos, actividades visuales, pois un, digamos, escudo que sería unha adorna mirando, en este caso, en dirección contraria ao que levaba o bergantín, porque está facendo un guiño ao que é tamén o camiño ou a ruta xacobea. Entonces, eu creo que o diseño é moi bonito, é moderno, é moi simple, e a partir de aí, pois bueno, creo que pode dar, xunto ca nueva web, xunto con todo o que estamos a facer de posición digital, pois unha imaxen de Ribeira máis atractiva. E volvo a repetir, eso non significa que o noso escudo oficial siga sendo o que é, que se vai a utilizar para todo ese tipo de, pois, de comunicación con todas estas administracións. A partir de aí, os grupos que deseen falar, señor Ferrón, ten a palabra. Ben, unha pregunta previa. Toda esta cuestión, isto que está, que custe vai ter, co que financiamento ten todo este tema da imaxe corporativa e isto? Vamos a ver, o custe que tuvo hasta ahora non o sei de memoria porque é un custe que foi dentro dos fondos europeos. Entón, non sei se o interventor ten ese dato, non sei.
Alrededor de todos os estudios que fixeron das imágenes, alrededor de 6.000 euros, me di. Eso é o que costou. Ben, nós entendemos, estivemos falando na nosa organización sobre esta cuestión e entendemos que, bueno, estes temas tampouco estaría de máis que se tiveran dialogado sobre eles, sobre estas cuestións, que hai un estudio, unha proposta de estudio técnico, pero sí que me lembro, nos lembramos, que cando foi aquí que se presentou solemnemente e oficialmente o dictame oficial que definía o tema do topónimo, ben, desde logo sin a nosa participación, que máis a nós non nos gusta en concreto, pero bueno, como outras cousas son cuestións de gustos, este símbolo da BV do corazón, que se impuxo ao noso entender, non? Un pouco subrepticiamente como símbolo de Ribeira. Non nos parece maneira adecuada porque se non se consensúan estas cuestións do corazón, da B e da V, que non sabe se é B ou V, aquí mesmo di o símbolo referido coñecido como corazón BV, seguirános xente preguntando como se escribe Ribeira. Podría acontecer, non? Que aínda que isto fagan dentro das súas competencias o equipo de goberno, podería ser que outro equipo de goberno distinto decidira cambiar eso porque non lle gustaba, porque non lle parecía caído, que non lle parecía un simbolismo adecuado. Entón, os simbolismos creo que é importante na medida do posible tamén consensualos e tamén é simbólico que tamén os simbolismos se consensúen. E iso é o noso rogo a ese respecto e entonces, agardo as intervencións que van a facer, pero quería deixar esta curta intervención porque hai moitos temas pendientes por diante e nada, isto é o que quería decir. Grazas. Moitas grazas. Ben, pois, antes de nada, dicirlles que en diversa legislación, non só en materia de topónimos, senón en tamén outra diversa legislación en materia cultural, pero xa non fai falta ir á legislación, non? Sabemos que o galego tamén é a maior creación non material que ten o noso pobo, non? Pois ben, parece que isto se lles esquece non só o equipo de goberno, senón tamén a empresa. Olvidaron lembrar a empresa que Ribeira xa oficialmente, e sempre foi oficialmente, a pesar dos incumprimentos deste goberno, pois foi con B, non? Señor Pérez Barral, simplemente se lle parece por aclaralo. O estudio o entregan cando este equipo de goberno empleaba Ribeira con V, é dicir, ese o estudio non é que cando nos repartimos ao pleno. Sí, podíase corrixir a hora de traer ao pleno. Por aclarar, entende, que o estudio é anterior ao cambio que o Concello tuvo a hora de usar a VOD. Sí, perfectamente, mas iso creemos que se debería corrixir, non? A hora de traer unha documentación a pleno e uns informes e uns documentos que traen a esta documentación, pois xa debería estar corrixido, non? Mas non só é iso, senón que vostedes propoñen, ou a empresa propón, que o lema que vayamos a empregar agora nas comunicacións oficiais do Concello sexa amar, somos amar. Ben, pois isto a min lembroume como a metedura de pata tamén da Xunta de Galiza cando fixo a marca de Aleite. Galega 100%, non sei se a coñecen. Pois ben, o leite en galego é masculino, igual que o mar. Ribeira é mar, en todo caso. Vostedes, como ben dicía o señor Ferrón, meteron con un pouco de calzador, malamente, que Ribeira é amor, é un corazón, e agora pretenden que sexa amar. E para nós iso pois non é lóxico. Por qué? Porque se están deturpando e tamén facendo incorreccións a nivel lingüístico. Ribeira destacou durante moitos anos por ser un concello incumpridor coa legislación en materia de topónimos. E agora vostedes o que nos traen a pleno é unha proposta para que sexamos o emblema dunha incorrección lingüística que non ten outro sentido que darlle cobertura ou amparaxe a ese corazón que vostedes nos pretenden inculcar para, de maneira visual, polo menos, xa que a nivel escrito sí que están cumprindo coa toponimia
con B, pois de maneira visual seguir tendo un corazón que pode emular a unha V pasada que xa non se usa, non? Pois, ao noso ver, cremos que o lema, se vostedes están de acordo, debería ser Ribeira somos mar ou Ribeira é mar, pero non estamos de acordo con que ese sustantivo pois vaya en femenino dunha forma incorrecta. Mais nada, moitas grazas. É que se usted lee todo, somos a mar de oportunidades, somos a mar de comercios, somos a mar de playas. É un xogo de palabras, que é o que ten precisamente o eslogan. Somos o mar. Non sei se dá o mesmo xogo. A min, teria ser que seré o que fixera o estudio, non a empresa. Pero, sí, pero a mar xoga precisamente con eso. A min... Ai, sí, perfectamente. Se así o ven, perfectamente. Se así o ven, perfectamente. Eu non teño ningún problema, volvo a decir, eu non son o que fai este estudio. Aí hai un estudio de marketing, un estudio dunha empresa que se contrata precisamente para eso. É o que nos aconsella. Eu non teño problema de decir o mar de non sei que ou a mar de non sei cantos. Non teño en absoluto de que se empleen os dous. Si, ten a palabra. Señor Vilas. Gracias, señor alcalde. Bueno, eu máis me había fijado no que é o diseño do logo en sí, dese novo escudo, non tanto no eslogan, aínda que pois o señor Pérez Barral ten algo de razón en que nós aquí decimos o mar, non? Nós somos o mar ou somos mar. Con respecto ao logo, bueno, eu considero que a coroa está nun estilo un pouco rococó demais, con esos puntos por debaixo. Considero que eses puntos sobran e recomendamos que a coroa sea do estilo do logo da cidade da Coruña. Sin moito máis. Gracias. Bueno, traemos aquí pues el asunto el rename, ¿no?, del Concello de Ribeira, algo que parece que es bastante pues a la ligera, a pesar de que, bueno, yo me muevo en este entorno y sobre todo para mí el posicionamiento de una marca comercial, que es lo que se pretende crear en Ribeira, ya sea de una empresa o de un ayuntamiento, es un asunto bastante serio y algo que debería hacerse pues muy pocas veces para transmitir una imagen de seriedad en este aspecto. Esta imagen corporativa, que al final no deja de ser una imagen que es lo que se deja de proyectar al exterior, debe ir un poco acorde y en función de un proyecto, un plan de desarrollo turístico y de marketing, que es lo que se pretende hacer en un futuro. Ahora lo que parece es que estamos ante el nacimiento de una marca y entendemos que irá un poco redirigiéndose en función de cómo afecten los vientos a este velero bergantín, que es el actual escudo o a la adorna, ¿no?, que se pretende poner. Por el momento, en este aspecto he hecho en falta un poco el posicionamiento que se quiere tener con respecto al escudo actual, acorde con el plan turístico o el plan de marketing, además de frente a otros ayuntamientos, y si ese nuevo escudo o de comunicación tendrá que ver con el nuevo plan que se va a hacer, y no irán uno por un lado y otro por otro. Por eso, y para que la transición quizás no sea tan traumática, de un logo tan diferente, a pesar de que sí, el minimalismo es quizás algo que se lleva hoy en día, y tal como dicen pues los compañeros del BNG o Suma Ribeira, echamos en falta, por un lado, quizás alguna alternativa con respecto a esto, que puedan representar pues otras opciones, otros puntos de vista, o una remodelación del escudo actual, algo que quizás, pues como digo, puede suponer una transición menos traumática o que incluso puede representar más al actual escudo de Ribeira, que entiendo que por tradición es el que más representará los intereses de los riberenses. Sin más, muchas gracias. Vamos a ver, simplemente dúas cuestións. O de somos a mar ou somos a mar non é
digamos, en estos momentos, nada que teñamos que votar, nin que teña o pleno. Iso é como Ribeira votaba maravilla. Ribeira, te quero decir, é un eslogan que se vai a utilizar, pero non necesariamente sería necesario que viñera ao pleno, non? Porque o decía o señor Ferrón, pois a hora de precisamente estámoslo negociando e traendo aquí como para utilizar un eslogan político, turístico, non é competente o pleno. Si é verdad que o que son os nombres tanto de monumentos, calles, como o que o Concello faga da súa imagen, sí que ten que vir. Eu creo que está todo suficientemente estudiado, primeiro para que a xente de fora vexa algo máis moderno, moito máis simple nas formas, o cual visualmente se adapta máis, e despois facémolo cunha embarcación que é diferente, é dicir, un bergantín. Hai varios ayuntamentos que teñen este parecido en outros lados, creo que incluso de San Sebastián, se non me equivoco, pero a adorna é algo que non se pode encontrar en San Sebastián nin na maioría dos sitios na antigüedade, polo tanto, para esa utilización creo que é máis acorde coa nosa propia identidade, non? E por eso se propón. En canto ao eslogan, eu coincido perfectamente. Somos a mar ou somos o mar. Si pode ser, eu non teño ningún problema en aceptar a súa engádega. Eu que dicía é que ou se fai en castelán ou se fai en galego, pero é que vamos a ver, no mundo do turismo un ten que facelo según a quen se dirixa. É moi bonito facelo en galego, pero é difícil que chegue a un inglés. Se queremos chegar a un inglés, o normal é falar en inglés. Se queremos chegar a un castellano e a provincia que máis visita a Ribeira é Madrid, pois tamén teremos que utilizar de vez en cando ese eslogan ou eses tríticos. Ora, a mí non me importa que só fora en galego, pero en términos de turismo creo que non é o máis adecuado. Pero nós temos o noso, cando o traduzamos ao inglés, o traducimos ao inglés. Non, pero quero decir, vamos a ver, se usted quer decirlle algo a un señor de Madrid, de Ribeira, podeo facer en inglés. Esperemos que fuera a alguna school, porque senón non se entera. Ou podeo facer en gallego. Home, esta frase é fácil de enterarse, pero o resto do que é a publicidade turística, se o seguimos nun idioma, é dicir, eso vai en función da que nos dirijamos. Entonces, creo que é algo perfectamente compatible o que vostedes pretenden co que pretendemos nós. Señor alcalde, para manter unha... porque nós non estamos en contra da imaxe corporativa, entón, tal que tamén recollendo outras suxestións que facían outros grupos, eu pediríalle que saquemos o eslogan do acordo e despois ese eslogan poderase decidir entre os grupos da corporación en xuntas de voceiros ou plenos posteriores. Agora aprobar a imaxe simplemente. Dice que hai outros grupos que optan por esta posición. O resto dos grupos, cal é a súa posición? Votar todo ou separar esta parte e falala, o que vostede diga. Votamos, mire, para evitar problemas, non andar ás lavasadas que di outro. Vamos a votar todo, excepto o eslogan, e vamos a ver se podemos chegar a ese acordo para o próximo mes. Pero bueno, volvo a repetir que calquer eslogan que utilicemos ao final non ten por que vir ao pleno. Era algo para que todos nos identificáramos en isto, porque... Vamos a ver, pero se eu non teño inconveniente, como se poñemos somos cor, somos o que lle dé a gana. Eu digo que hai unha empresa que estudia o mercado, que estudia o que pode chegarlle á xente e di, oye, somos a mar. Por qué? Pois eles estudiarían
que significado ten eso? Amar, amor, a todo el mundo le gusta amarse, a nadie le gusta pelearse. Entonces eu, por min, gústame, somos a cor, somos a octava maravilla, somos o que lle dé a gana. Pero quen sabe máis desto, aconsella, por eso eu digo, como vexo que falamos de todo, non votamos ese punto, e entre todos, a veces somos la mar de, tamén se pode decir la mar, aquí dice moito, somos la mar, pois somos la mar de aproveitados e chegamos a un acordo. Vamos a votar todo menos o punto primeiro, se non lle importa o resto dos grupos. Correcto? Pois entonces vamos a votar o resto dos puntos e o próximo estudiaremos ca empresa que fixo tal, pois as suxerencias que fagan os grupos, vale? Entonces votamos punto segundo e terceiro. Votos a favor. Bueno, pois somos la mar de aplicados e lo votamos por unanimidade. E o resto xa se falará. E abstencións. Vale. Por unanimidade os que votaron a favor. E ca abstención dos que non votaron. Digo eu. Non, a abstención de PBBI e a abstención de Suma Ribeiro. Perdón que os despiste a todos ustedes. Vale. Pois agora pasamos ao seguinte punto. Aquí hai varios puntos que teñen que ver co que é pois proxectos que o Concello quer facer e que por unha ou outra razón pois ten moi difícil facer. Entonces vamos a comenzar por o primeiro deles, que é un proxecto que no seu momento xa se truxo aquí, que o Pleno veu a súa importancia, pero si é verdad que falando con máis de un dos implicados, pois manteñen a eses cos que teño falado, manteñen a súa posición discordante con este proxecto. Entonces seguramente a única forma de que se poda facer no futuro, porque no presente este era un dos proxectos que iba a ir en fondos europeos e seguramente xa non pode ir, teremos que sustituílo por unha actuación que xa lle dixe que estábamos traballando en Aguiño, porque, lóxicamente, todo o que sea un proceso cos propietarios en contra del, pois vai a levar a un retraso importante e a única forma, se non se chega a un posterior acordo, tería que ser a expropiación, por iso se declara a utilidade pública. De todas formas, en este proxecto concreto, eu volverei a estar con todos os veciños e vou a propoñer, sempre que Costas me dé autorización, a alternativa de baixar a rasante sobre a que estaba pensada no seu momento, pero iso ten un problema. A cesión que estaba prevista, ou en este caso, se algún día decide a corporación seguir adiante a expropiación, era para facer un paseo de 2 metros, que xa me dirán é escaso, pero estaba pensado precisamente non dañar pois en maior cantidade a estes veciños. Si vai máis abaixo, dentro van a perder máis, porque para poder acceder ao paseo van a ter que dentro da súa propiedade facer as escaleiras o que sea, pero esa é unha alternativa que en algún momento comentaron e tamén intentaría negocialo con eles. Como saben todos os veciños, ese tramo de Castiñeiras non ten aceras, é un peligro para a xente, incluso ali está xusto unha casa que ocupa a curva, no que se un vai andando pois queda protegido por unha acera de apenas 40 centímetros e era unha importante mellora non só pois turística, o feito de ter prácticamente desde Palmeira a Couso unida, sino tamén unha importante mellora de seguridade. A partir de aí o proxecto xa fora aprobado por este pleno e agora o que hai de diferencia é esa declaración de utilidade pública. O que queren os grupos que deseen intervir, señor Ferrón. Sí, con respecto a este tema, algo xa falou, señor alcalde, e unha cuestión tamén, unha pregunta previa, ou xa no fío da intervención.
e é si estes fondos para este proxecto, si está previsto de onde van sair ou a financiación deste proxecto. Vamos a ver, a financiación deste proxecto é uns que entran xusto nunha das líneas dos fondos EDUSI. Cando os grupos preparamos a fondo a EDUSI e presentamos o proxecto, na mente tiñamos precisamente en aquel momento este paseo, porque é o que tiña, digamos, máis visos de ir adiante, porque se tiña o proxecto. Posteriormente, pensouse tamén no de Palmeira. No de Palmeira é un que aparentemente as propiedades privadas eu creo que non perxudica tanto, porque non é como outro que se hai 17 propietarios son 17 viviendas que teñen ali o seu, digamos, a súa terraza. En Palmeira non, a maioría eran fincas e moitas fincas máis grandes que esta. Tamén en Palmeira hai ese problema e, polo tanto, temos que seguir pensando cal é a actuación de fondos EDUSI que vamos a hacer. En estos momentos, a intención de presentarlle a todos os grupos é unha actuación que iría desde Punta Aguiño, é dicir, donde está de Marsa, unir con o paseo actual, a donde chegan os cartos que podría ser xa a pasarela que vai para o Carreiro, co cual teríamos outro paseo marítimo que chegaría a Ribeira, excepto en dous pequenos tramos, o de Mosqueiros e máis este tramo de Castiñeiras. O resto, Punta Couso e Insuela estarían unidos por paseo marítimo. Esa é a intención. Pode continuar. Ben, da información que nos temos en Somorribeira, da información que temos, nosotros entendemos, algo falou vostede desto, da información que temos, perdón, nos entendemos, e falou vostede algo desto, é que creemos que isto non foi negociado directamente cos veciños afectados, ou debería ser negociado de outra maneira. Ahora mismo aquí parece que, falo tamén con certo tono de dúbida, parece que se nos presenta a unha aprobación inicial, pero entón aquí o que se vai aprobar inicialmente é o proxecto que hai. E sí que é certo, o que eu falei tamén con algunhas veciñas e veciños afectados, e que algo se falara, sei que, da vontade desta veciñanza de que fora o paseo ao nivel algo inferior. Ben, segunda cuestión, nosotros creemos que este tipo de proxectos que aquí se trae como aprobación inicial, entendo que esa é a aprobación inicial que se fai aquí e xa facultar ao alcalde para que se actúe según isto. Non, está feita a aprobación inicial. No, o proxecto este, por certo, entre os dos 4 que van, este xa está aprobado, que é o proxecto, porque aprobou o pleno. Ahora o traigo porque, evidentemente, se non hai acordo con esos veciños, que eu digo que vou a volver a intentar negociar para baixar ese nivel, porque entendo que este proxecto non o queren, polo menos que sepan o que esta corporación, no ano 22, 23, 25 ou 27, pode seguir co procedimento para que teñamos ese paseo marítimo. Iso é o que pretendo. Se non teño a aprobación do pleno, lóxicamente eu non podo negociar cos veciños, porque a posición de partida pois sería inútil. Eles saben que se poden manter nas 13 e que este Concello non vai a facer ningún tipo de paseo marítimo ali. Entonces o que ten que decidir este pleno é se efectivamente, como no seu momento decideu, ese paseo marítimo se vai a facer. Espero que con diálogo, eso é o que lle podo decir. Ben, entendemos tamén, ou entende quen está falando, que neste caso non se fixo unha exposición pública deste proxecto. Ben, parece que a lei non obriga que faga esta exposición pública, pero sí que nosotros pensamos, e recollendo ademais o convite que no informe técnico da Secretaría se fai a este respecto, ainda que non sexa potestativo, nosotros sí que creemos en Suma Ribeira que deberían ser sempre sometidos estes outros proxectos a información pública, con publicidade suficiente, ainda que non fose estrictamente obrigatorio. Porque nosotros pensamos que eso facilita que se xa estudiado,
por veciños directamente afectados e por outros veciños non directamente afectados, ou directamente afectados no futuro polo disfrute dese paseo. E pode ser máis facilmente criticado e enriquecido polas persoas interesadas. As aportacións que se fixeran con anterioridade sen dúbida facilitarían en este caso, o meu traballo como membro da corporación, se hai unhas aportacións sobre unha exposición pública. Ben, da información que nós temos e coa nosa limitada capacidade para interpretar e resumir a limitada información disponible, entendemos que o proxecto ben condicionado non nos gusta o proxecto, con todas as humildes limitacións que poño con anterioridade. Entendemos que o proxecto ben condicionado en exceso pola utilización de muros pantalla. Hai un muro inferior, hai un muro superior, cuxa materialización vai provocar un importante impacto irreversible no acantilado existente, dando como resultado un antinatural e antiestético efecto non desexable para o noso litoral. E poño como exemplo, a modo de exemplo, o que pasou co que se veu favorecido unha propiedade que eu teño en Castiñeiras por o paseo visto desde a terra, pero desde logo o efecto estético que produce visto desde o mar, visto desde a praia, a mí me parece máis que mellorable ese efecto pantalla que creou ali. Ben, en suma a Ribeira pensamos que a realización de paseos marítimos onde se consideren de importante interés xeral debe orientarse a deseños sostibles, minimizando no posible as obras a realizar, e co menor impacto visual e medioambiental posible, e a poder ser que estas actuacións non sexan irreversibles a hora de fomentar construcións con formigón. Ben, votamos moi en falla en este proxecto que se nos presenta, votamos moi en falla que se nos presente un alzado marítimo, non? Porque ao ver ese alzado marítimo é onde para a cidadanía e para os membros desta corporación sería máis claro o alzado actual e proxectado, e para que veciños e usuarios de praias teñan constancia da imaxe que se vai a propoñer, da imaxe que vai ter este paseo desde a praia. Quen está falando agora sempre tivo unha incapacidade natural para os estudios de arquitectura, que por sorte non se inclinou por eles, entón non teño unha facilidade para contemplar estas cuestións en perspectiva, se non se me facilitan. Ben, e nosotros pensamos tamén que no contexto, se me está dicindo agora, non que isto podría ser para o futuro, pero sí que pensamos que no contexto de crisis sanitaria actual, na que pode haber situacións económicas impredecibles a medio e largo plazo, creemos que este Concello ten que priorizar outro tipo de actuacións, pero ahora se dixo polo parte do alcalde que non se trataba unha actuación a levar a cabo agora, non? Vaya rematando, por favor. Sí, remato. E entonces, en este contexto, e agardando as intervencións dos meus compañeiros, non é que nos apoñamos en xeral ou xenéricamente a facer un paseo marítimo que vaya dun lugar a outro, senón que con outras características distintas e que creo que debe minimizar máis o impacto ambiental. E é por eso que nosotros, en principio, estamos en contra de posicionarnos por, digamos, que empoderar ao alcalde para que este tema vaya adiante. Gracias. Vamos a ver, se lle parece, porque, sí, porque, bueno, eu creo que querían chegar ao tema de rogos, preguntas, podemos xuntar o que son os 4 puntos dos proxectos nunha votación diferente, simplemente por decirlle, o proxecto é así, despois de vir personalmente o señor Eumil, responsable de costas, unha dúcia de veces, é dicir, cambiamos o proxecto, por eso chámase modificado, cambiamos o proxecto non sei cantas veces para que lle gustara a costas, é dicir, que quede claro, porque este chámase proxecto modificado, modificado de que? Do primeiro que tiñamos. Costas que nos obliga a facelo. Entonces, si quer intervir por 5 minutos co resto dos puntos, así todos vamos co resto dos puntos e agilizamos en un solo turno 4 puntos, si lle parece. Se non vou punto por punto. Punto por punto, non se fale máis. Ten a palabra o señor Covas. Gracias, señor alcalde. Bueno, todos se non entenden mal, isto xa estuvo aquí no Ribeira Atlántica 2015. Aprobámoslo, pero non se fixo. Despois, porque, bueno, estou me lembrando que vostede dixera que
falara cos veciños que estaban de acordo, que se iba a facer, e que tal e que cual. Era unha actuación importante. Porque, ademais, estou me lembrando que falamos xa daquelas, e seguimos falando agora, de que era unha alternativa de paso aos veciños que iban pola estrada, porque pola estrada non se pode ir, a non ser que vas por encima da raya blanca facendo equilibrio, porque as aceras ali son moi tal, en algún sitio non as hai, ningunha. Entón, que sempre era unha alternativa boa para os veciños, porque podrían saltar esa estrada peligrosa de andar por ela. Ao final resulta que os veciños non estaban de acordo. Vostedes que falara con eles estaban de acordo, pero ao final resulta que os veciños non estaban de acordo. Adiouse e falamos de meterlo no Pexou. Creo que veu unha vez aquí tamén para incluílo no Pexou, a segunda vez. Ora ven a terceira e nos di o mismo, que vamos a aprobar, pero que vamos a deixar. No, é a mesma. A segunda é a mesma. Está mandando o equipo redactor que o incluyan no Pexón, pero só lo veo esa vez. Xa. Só foi esa vez cando os veciños o puxeron, dixeron, para empezar, unha das súas reclamacións era que non estaba dentro do Pexón. Entonces se aprobou que dentro do Pexón se fixera ese cambio urbanístico para incluir no Concello o que eran os paseos marítimos que faltaban. Ese é. Pero quero dicir que nos demos a conformidade a que se fixera eso. E ora volve e nos di que o mellor vai quedar tamén. O sea, non pasou o Ribeira Atlántico 2015, non vai pasar o máis Ribeira Atlántico 2020, e que queda para o futuro. Pois, oiga, pois, eu que lle digo, negocio estou con os veciños, porque eu creo que é unha actuación importante, porque aquí do que se trata é recuperar un dereito de todos os veciños de Ribeira, de todos, unha servidume de paso de todos os veciños, que lles pertenece ese dereito de pasar por esa costa, por riba dos intereses particulares dunha serie de veciños, non? Entón, é recuperar ese dereito que temos que ter os veciños a usar ese sitio e non deixalo solamente para disfrute pois, dunha serie de xente que o ten ali como se fora deles, pero que é de todos, vale? É poñer por diante o interés xeral ante o interés particular. Negocio vostede cos veciños e que se faga canto antes. Nos imos a votar a favor. Mais nada, gracias. Non lle quepa. Cos veciños facelos. Señor Vilas. Gracias, señor alcalde. Bueno, vistos os informes preceptivos da Secretaría, nós tamén imos a votar a favor da recuperación da servidume de tránsito entre as praias de Castiñeiras e Mosqueiros. A favor dos puntos expostos na proposta da alcaldía, por certo. Isto permitirá, como ben que dicía o compañeiro Covas, que se recupere o borde litoral, a servidume de tránsito para disfrute e seguridade das persoas, algo que se fai casi imposible, como ben dixo vostede, na vía da Diputación Provincial, debido á urbanización excesiva que dificulta a circulación de vehículos e das persoas. E desta forma tamén o facelo fomentando o potencial turístico do Concello. É un lugar para completar o tan ansiado sendeiro litoral do Concello de Ribeira, completo, desde Palmeira hasta Seráns en Porto do Son. Gracias. Gracias, señor Vilas. Señor Marín. Señor alcalde, este grupo sí que ha hablado con algunos vecinos. En la exposición de este tema tengo que decir que coincido en algunos puntos con mi compañero y se podría decir también vecino, el señor Surso, también en este tema. Como se ha visto en el tema de la auditoria, a veces el señor alcalde es experto a veces en crear problemas, pero después, si no lo resuelve, echa la culpa a la oposición cuando no son los causantes directos. Pero mire usted, hoy en este pleno, como se ven que hay errores en redacción, o está usted un poco despistado, o hay algún error en la redacción. Pues en este punto, o me pierdo aquí, estamos hablando de aprobar un proyecto modificado de recuperación de servidumbre de tránsito. No vemos a día de hoy ese modificado, ni tampoco vemos que hubiese una servidumbre de paso. No sé si en este tiempo ha hablado con los vecinos para ese supuesto modificado, que parece ser, con los que hemos hablado este grupo por lo menos, y un servidor también, no ha hablado
de ese supuesto modificado. Al final, el partido de Barbanza volverá a tener la culpa de lo que nunca existió, al menos hasta que esa servidumbre de paso nunca existió, hasta que aparece, llamemos así, el ente de costas, que a golpe de despacho traza líneas con las que empieza a coger propiedades marcadas en zona donde no llegaba nunca el mar y donde hay muros desde muy antiguo. Nos pide aprobar y nos trae un proyecto, nos pide aprobar un modificado y nos trae un proyecto, al menos en la redacción, en ese tocho que nos ha mandado, un proyecto firmado en el 2017 y tramitado en el 2018. No entendemos y los vecinos tampoco entienden dónde está el modificado que supuestamente era para hablar con ellos. No se preocupe usted, que al final también tendremos esos errores y seremos culpables de los fallos de redacción. Por supuesto que nuestro grupo, a colación con los anteriores, apoya todo lo que sea mejorar nuestro entorno, bien para nuestros vecinos y también bien como un reclamo turístico, con el consiguiente beneficio económico para nuestros vecinos y vecinas. Eso sí, pero no a cualquier precio. Siempre preservando nuestro paisaje. Y me ha gustado en la intervención del señor Suso y yo le pregunto si usted ha bajado a la playa de Castiñeras, justo debajo de la farmacia de mi compañero Suso, porque el otro día con los vecinos y bajando ahí a la playa y desde el mar, la verdad es que se ve un auténtico muro de Berlín a lo largo de ese litoral. Y usted en el proyecto, en lo que he leído, se pretenden hacer 2 muros en todo el litoral, uno, entiendo, para contener a modo de contención de las parcelas y otro para el paseo. Pregunto si no habría alternativas mejores, que parece que algo va adelantando usted en su intervención. Nos habla también de la carretera Ribeira-Guiño, el señor Cobas también, que carece de algunos puntos de acera y ahí era una de las causas para este proyecto. Mire usted, a día de hoy, con permiso de algunos, usted sigue siendo el alcalde de Ribeira, por lo tanto, una de sus funciones es arreglar calles, urbanizar y crear unas buenas infraestructuras, haciendo las gestiones que usted considere oportunas, y para eso se le dan muy bien. Empiece por eliminar esos postes de aceras o hacer las gestiones para eliminar esos postes que hay en la acera en ese tramo de Castiñeiras, esas señales de tráfico en esas zonas, en el medio de las aceras, que las puede usted observar en ese tramo, esos coches mal aparcados, yo le diría incluso que ponga a trabajar a su concejal de tráfico. Pero mire usted, desde la playa el resultado de esa actuación es más que discutible. Sería, entendemos este grupo, un enorme muro en todo el litoral, como también decía el señor Suso. Yo creo que se podría hacer mejor. El deslinde público marítimo terrestre, solicitando el permiso de costas, propone una obra que va a desmontar numerosos muros de vecinos. ¿Nosotros qué proponemos o qué decimos, qué comentamos? Pues nosotros decíamos algo que a lo mejor es lo que también viene usted diciendo, a lo mejor en su intervención, algo similar a lo que está construido en la playa del Castro. O bien una pasarela de madera encima de los muros existentes, como hay en la zona del puerto de Castiñeiras. Ustedes lo que proponen aquí en este proyecto es una banda de 2 metros de ancho invadiendo las propiedades de los vecinos. Se fija una cuota de 9 metros y se crea un enorme muro pantalla, como se dijo en otras intervenciones. No se mantienen los muros existentes. Sería una opción, entendemos, mucho más agradable, ecológica, lo que quiera usted poner, el mantener los muros existentes. Mire usted, vemos que lo que se propone en este proyecto es una auténtica muralla. Entiendo que a lo mejor usted es experto en murallas, pero yo lo que le digo es una larga muralla que yo creo que habría que buscar otras soluciones. En definitiva, yo le pido a los grupos que aprobar esto tal como está redactado, y lo que hemos leído, lo que he leído yo personalmente, creo que a nivel de paisaje marítimo terrestre de Castiñeiras, a nuestro modo de ver, sería una auténtica desfeita. Nada más, muchas gracias. Mire usted, si soy entendido en murallas, que hice la mili en Lugo. Igual la conoce usted, ¿verdad?
Bueno, pues en León busque la muralla. Yo en Lugo la encontré bastante rápido. Dicho eso, mire, yo no soy aquí alcalde por el permiso de algunos. Non, perdón, a mí me elegeu o pueblo de Ribeira. Se non se xuntan os suficientes, vota o máis, gana o máis votado. Ese fun eu, Xa sei que lle debeu doer, pero fun eu. Por lo tanto, a mí non me puxo ninguén, me puxo o pueblo de Ribeira. E me sacará o pueblo de Ribeira, a través dos seus representantes, acepto. Pero bueno, non foi usted o suficientemente simpático para que o elegiran a vostede. Pero estuvo 4 anos de concellal comigo. E agora leva xa 1 ano e pico de concellal. Home, eu sabe que ten o meu despacho aberto. Pudo preguntar por que se chama proxecto modificado. Se chama modificado porque cando mandamos o proxecto a Costas, Costas nos manda cambiar o proxecto. E todo o que conoce este pleno, unha vez que temos o visto bueno de Costas, o conoce como proxecto modificado. Os veciños e todo o mundo non conoceron outro proxecto, porque o outro proxecto é o que o Concello manda a Costas e nos manda rectificar Costas. Vale, por eso se chama modificado. Usted falou cos veciños. Supoño que son os veciños por donde pasa. Non falou co resto dos veciños, entendo. Hai que escoitar tamén as necesidades do resto de pueblo de Castiñeiras e se teñen a necesidade de mellorar a súa seguridade vial. Porque vostede di algo que non se sostén. A lei é a que reconoce unha servidumbre de tránsito de 6 metros. A lei reconoce unha servidumbre de tránsito de 6 metros, donde están precisamente, pois, algunha desas terrazas, algún albollo, etcétera, etcétera. Que me gustaría a min? Poder ir, como di usted, por encima do dominio público. Que lle gusta a Costas? Polo dominio público usted nin 1 metro. Como máximo, o que nos pasou en Punta Laño, esquiniñas, porque era moi difícil, pero vai todo polo privado. Ou polo que non é dominio público, vai polas servidumbres de tránsito. E aquí exactamente igual. Ojalá pudera ir. Eu firmaba ahora por un paseo ambiental incluso pola playa, cunha pasarela, a donde non chegara ao mar ou donde se pudera, claro que firmo, que ese é o meu modelo. Pero a min, para que me aprobe algo Costas, teño que mandarlle o proxecto que Costas quer facer. E aí optou por ese muro, que é facer un muro por o frente desas propiedades. Eso é o que hai. Entonces, eu, mire unha cousa, hoxe firmei unha cousa moi importante aquí, que se non cumplo coa miña palabra me vou. Pero tamén lle vou decir unha cousa. Hoxe veñen 4 proxectos que non se poden levar a cabo sendo desde o meu punto de vista de interés público. Vou empezar a traer moitos máis a este pleno. Xa está ben que durante 30 anos me voto a miña culpa, inda que se expropiou o Paseo de Artes, etcétera, etcétera, non fagamos expedientes de expropiación e que os veciños que van ás sidreiras, por poñer un exemplo, non teñan unha acera. Os veciños que pasan por detrás do monumento teñen que meterse por un sitio onde no cementerio non teñen unha acera, mentras pode pasar por algunha propiedade. Pois lo siento, para iso me elegiron. E seguramente a moita xente non lle caerá simpático cando pois teño que abrir unha calle e sacarlle, como chamemos aí en Rúa da Canteira, que no medio dunha calle pois se poñen a facer cousas, pois virán para o próximo pleno. Hoxe veñen 3. E ese vai a ser, digo yo claramente, a miña línea de actuación de futuro. O interés general de Ribeira, así caiga máis simpático ou menos simpático, porque hai cousas que se non se fan, non lo demandarán os ciudadanos. E ten que ser así. Por eso a mí me gustou algún grupo escoitar o interés general está por encima do particular. Seguramente moitas veces me podrei equivocar. Xa viron que hoxe unhas cuantas. Vale, pois o que non me vou a equivocar é que na miña conciencia vou a intentar que o que é bo para este pueblo se leve adiante, sin pensar en si eso me dá ou me quita votos. Este é un deses casos. Pero eu creo que tanto
O resto dos veciños, como Castiñeiras, necesita esa alternativa. Entonces, si lle parece, pasamos a votar. Votos a favor do que é a proposta de alcaldía, votos a favor. Entonces, ahora entendo que son 9, 11, 13. Votos en contra. O resto de os votos, que son 7. Pasamos ao seguinte punto, que é isto mismo no paseo das Gaivotiñas entre Insuela e Gaivotiñas, que é o paseo que vai pola Cambra, que evidentemente pois está tendo os mesmos problemas que ten o anterior. Entonces, os grupos que deseen intervir, aquí si se falou e se reuneu con todos os veciños varias veces. Vemos que non é posible aplicar os fondos europeos, pero se non iniciamos este tipo de trámites de aprobación dos proxectos, pois cando calquer corporación ou alcalde poda facelo, non vai a poder facelo. Eso é o que se pretende. Non agora, non futuro, así pode ser dialogando cos veciños mellor que mellor. Señor Ferrón, ten a palabra. Ben, das reflexións que aquí se fixeron, si que hai mantemos unha certa discrepancia nun tema de fondo, non? E é a cuestión de que non nos gusta moitas cousas que está facendo Costas. Pero non nos gusta cousas que está facendo Costas non se refire xa a si se expropia ou non se expropia, se vai por un lado ou vai por outro lado. É que, por exemplo, é unha barbaridade que se fagan paseos como que se fixo o que hai posto ahora en Castiñeiras, desde o noso punto de vista. E entón a Costas, a noso entender, ten moi mala sensibilidade ambiental. Cando unha función de costas, da demarcación de costas, precisamente está a lei deso, para coidar do que é o litoral. E en moitos casos non se está facendo así. Entón, teremos que saber compasinar en nostros sitios, e en concreto, eu non teño un conocimiento exhaustivo do paseo marítimo que se fai en Palmeira, que está proposta para Palmeira. Non é sempre cuestionar si se expropia ou non se expropia, si é necesario expropiar. A cuestión está é que buscamos unha finalidade e que é que haxa un tránsito onde sexa posible. Vamos a ver, entendo que se chama técnicamente recuperación da servidumbre de tránsito. Ahora, tamén se debe entender por parte dos membros da corporación que hai en zonas de acantilado que nunca na nosa costa foron zonas de tránsito. Non do que fala Costas de servidumbre de tránsito, sino de tránsito dos veciños. Os veciños e veciñas, ao longo da nosa costa, en moitos tramos, se non era a gatas, dispensando a expresión, non se podían desplazar polos acantilados da nosa costa. E entón se están facendo, en algúns casos, e isto vai máis alá, de se afecta ou non afecta as propiedades privadas ou non, se está facendo algo que creo que nunca se debía facer, e que en viaxes que eu teño feito, en concreto, por exemplo, as Illas Canarias, eu vi moitos paseos realizados, supoño que co beneplácido de Costas, que a meu entender son moi cómodos para pasear e unha barbaridade medioambiental. Isto é o que pensamos na nosa organización. E entón, ao respecto desto, claro, de aí a necesidade, ao noso entender, ao respecto ao paseo de Palmeira, volveríamos a decir o mismo. Co bo criterio que se nos aconsella, se di que, aínda que non exista publicación obligatoria destas cuestións, se considera que se trata dunha boa práctica, pois que se tende a facer hacia unha maior transparencia e participación cidadá que se faga unha exposición pública. E entón, creemos que é moi bo que este tipo de cuestións a la exposición pública se enriqueza as aportacións de veciños directamente afectados e outros indirectamente afectados ou directamente afectados polo seu dereito a transitar por donde sexa posible, correcto, e sexa a partir de aí, despois desa exposición pública, pois que tampouco se deixa amedrentar esta corporación e decida como actuar. Ahora ben, remato con isto, hai actuacións que creo que son totalmente desmesuradas e que precisamente non son un bo exemplo de impacto ambiental o que permite Costas, o que permiten outros organismos públicos. Como tampouco era un bo exemplo de impacto ambiental que para buscar un solar que non existía para poñer unha depuradora se empezaran a romper as rocas do noso territorio.
e das rocas do noso litoral. E cunha falta de respeto total e absoluto onde non había ese sitio, con permisos de costas, con permisos de portos, que nos dá moitas leccións medioambientales de moitas cousas, que miren que bodrio teñen feito ali. Que miren que bodrio teñen feito ali Castiñeiras e que espero que nunca vaya para adiante ese bodrio de proxecto que tiña ca depuradora. E entonces, isto que quero decir, o que queremos decir, sexamos respetuosos ambientalmente, procuremos facer as obras que teñan o menor custe, non só económico, sino un custe en xeración de CO2, con toda a maquinaria, con toda a maquinaria, con todo o CO2 que se produce por fabricar o formigón, por toda a pegada que dá todo isto CO2, e todas as obras que se poidan facer e que permitan o disfrute das veciñas e dos veciños, que teñan o mellor impacto medioambiental posible e a menor pegada de produción de CO2 inherente a esa obra, a esa infraestructura, pois canto menos impacto teñan, mellor. Moitas gracias. Gracias, sí, pero os grupos pido yo brevemente. Vale. Gracias, señor alcalde. Bueno, pois suscribo 100% o que dixo o señor Ferrón ahora último. Canto menos impacto mellor, canto menos CO2 se use mellor, pero, señor alcalde, poñendo sempre o interés xeral por diante do interés particular. Como lle dixen, no de Castiñeiras ou Mosqueiros. Nós estamos a favor de que se fagan, respetando todo o que haxa a respetar e, sobre todo, falando cos veciños, negociando cos veciños e consensuando cos veciños. Ora, efectivamente, respetando todo o que merece ser respetado na nosa costa, pero sempre sin perder na nosa concepción, a orientación de que o que temos que defender os concelleiros é o interés xeral por riba do interés particular. Mas nada, moitas gracias. Señor Vil. Gracias, señor alcalde. Bueno, nós estamos totalmente a favor de que se faga este recorrido e incluso nos gustaría que se implementase tanto na Praia da Cambra como chegando hasta o Baluarte. Sin máis, a favor. Nos gustaría, señor Pardavila, nos gustaría poder... Pero ali hai unha calle preciosa. Boas noites a todos e todas. Eu simplemente facer unha aclaración, non vou arrollar moito. Cando se falou do proxecto de Palmeira, hubo unha reunión na Casa do Mar, o señor Outeiral e a enxeñeira do Concello. Bueno, ali máis ou menos hai bastante consenso, pero ao final quedamos 3 persoas falando con a enxeñeira. E o que se quedou foi que irían a falar con algúns veciños dos que parece que estaban moi conformes co que se facía, pero o día de onte eu estive con 2 deles e ainda non chegaron a falar con eles. Era simplemente eso, falar antes de nada cos veciños para que as cousas se leven a cabo, pero que se ven ben, sin ter moitos problemas, nada máis. Mire, eu si lle podo decir con algún veciño que me aclarou que non hai. Algún que me dixo que non, directamente. Ahora, se o resto dos veciños puderan e estuveran a favor, e non teño inconveniente en volver a falar, se fai o paseo excluindo ese veciño provisionalmente e se lle aproba a expropiación a ese veciño. Non hai problema. O que nós queremos é gastar os cartos e facelo. O sea que se volverá a falar e se volverá a ver se é un ou son bastantes máis que un que é... Bueno, sí, é algo máis. Entonces, igual é algo máis. Polo que ven por aquí, por despacho a ingeniera, estaba eu tamén. En fin, bueno, votos entonces a favor da proposta da alcaldía. Gracias. Queda entonces abstencións. Abstención. Queda aprobado ca abstención de Suma Ribeira. Este sí que a verdad non falei cos propietarios ou cas propietarias. Este é un asunto que ven de lonxe. Este é un asunto que é o camiño polo que se sirve a antigua cofradía de mariñeiros de Castiñeiras, hoxe en día Casa de Cultura. É unha servidumbre na que está firmado e aprobado que debe deixar o tránsito para calquer persona que a esa casa quera ir, e saben vostedes que sempre tuvo un portal. Tamén sin solicitar permiso e sin falar co Concello volveu a facer outro portal. Polo tanto, a súa intención
é que para entrar nunha casa de cultura os veciños teñen que abrir cando menos 2 portales. E creo que eso, estando no plan xeral previsto un camiño por ali, pois o normal no século XXI é verdad que os camiños estén expeditos, é iso o que se pretende. Grupos que deseen intervir, señor Ferrón. Sí, ben, xa reiterei anteriormente que vostede acaba de decir, vamos a ver, si se permite a brincadeira, señor alcalde, sempre tuveron fama os radicales de esquerdas de ser amigos das expropiacións e as persoas de dereitas de máis defender en contra das expropiacións que eran propias de non sei que. Vamos a ver, nin unha cousa nin outra. Eu creo que, e volvo a insistir, creemos que antes de facer este tipo de expropiacións é bo dialogar cos veciños e chegar a acordo se se chega a acordo. E ben, en este caso en concreto, vostede o dixo e se deixa levar nas súas declaracións por signos externos que se presentan e non está definido, en este caso en concreto, se estaría disposto non a propiedade a deixar expedito ese camiño de cara á Casa da Cultura. Ben, se digo a verdade, cando leín todo isto ao principio, porque outra cuestión que sería desexable, penso, e que xa cando se nos manda a documentación xa se nos manden os proxectos, porque non se nos mandan os proxectos e temos que estar a pedir os proxectos de todas estas cuestións e a veces sería encomiable porque, bueno, non me vou queixar da dimensión da documentación que nos chega, esta sería máis documentación, pero para poder miralos. Ben, para a miña positiva sorpresa, cando se veu isto, vin, e se me equivoco que se me corrixa, non? Ainda que diga que é positivo, pero vin que tamén tiña en consideración esta proposta que se nos trae hoxe aquí de abrir o camiño, digamos, hasta a parte, bueno, de arriba, non? De cruzando hacia outro lado, non? E iso o vexo máis de interese xeral, interés público, que se faga todo isto, porque lle iba a presentar unha cuestión que encantado de correxirme sobre a marcha, que hoxe me decatei de toda esta cuestión, porque tuve tempo para miralo. E é que nosotros queremos que a Casa de Cultura, como outros casos, sexa accesible, haxa accesibilidade. E tamén é certo que parecía que quedaba un pouco coxo que unha Casa de Cultura lle iba a preguntar, pero xa non teño que facer, e estou encantado deso, si que outra Casa de Cultura de outra parroquia non iba a ter o acceso rodado, en canto a que se pudera facer unha actuación e pudera chegar ali un vehículo e tal. Si se fai esa actuación conxunta, esa posibilidade sí que estaría disposta, non? E dicir que abre desde a parte de arriba para que da parte, digamos, máis interior tuvera acceso rodado, non? Entón, desde este punto de vista, ben, creo que afianzarme ou recalcar o que xa dixen antes, que nos gustaría de que estes temas foran sometidos a exposición pública, nos gustaría que isto era sempre, na medida do posible, negociado cos afectados. Xa vostede dixo antes que a veces era imposible o que sea, e de chegar a un consenso, e cando isto se traiga aquí a un pleno para facultar para unha posible expropiación, neste ou noutros casos, digamos que este tratado cos veciños, a exposición pública, e máis ou menos tratado ou informados ou dialogado entre os partidos políticos. E entón, iba a ser a miña, en principio, esta miña intervención iba a ser o meu voto en contra desta proposta, pero, bueno, debidas a estas circunstancias que ahora expliquei, sinto non poder votar a favor, porque non vou poder votar a favor porque non se cumpliron cos requisitos que dixen anteriormente. Moitas gracias. Resto dos grupos. Sí, señor Cor. Gracias, señor alcalde. Efectivamente, esa Casa de Cultura está, como digo vostede, hai que, en fin, ir saltando obstáculos para poder entrar nela. Negóciese ca propiedade, co veciño, arránxese, facendo menos dano posible ao entorno, que sea unha cousa, en fin, adecuada ao entorno no que está cerca da iglesia, en fin, respetando todo o que se poida, pero eu creo que eso hai que arreglalo, pois, en fin, a maior brevidade posible, porque eu non quero ir a Falí e facer un acto, unha vez, que anda saltando muros. Non, digo eu, é que non parece unha cousa deste século, é verdade, máis nada de gracias.
Señor Vilas. Gracias, señor alcalde. Bueno, nós imos a votar a favor do acondicionamento do camiño de acceso á Casa da Cultura de Castiñeiras, pero sí quero facerlle esa observación de que a propiedade pois nota unha falta de comunicación, me fixo sentir ou dicirlle a usted que teñen un malestar, que están doídos porque non se pusera en contacto con eles. Nós imos a votar a favor de que se acondicione. Gracias. Como o tirón de orellas, pero como alcalde tamén estou doído de que poñan un novo portal e non pidan permiso. Eso foi quizá unha reacción miña un pouco en quente, que reconozco que sí que tiña que haber, pois seguramente falado ca propiedade antes, pero bueno, a cousa é así. Señor Marín. Señor alcalde, bueno, yo creo que en este tema, yo creo que usted, su equipo y anteriores equipos, yo creo que han hablado bastante de este tema en esa zona. Espero y deseo que esta propuesta finalice bien y no venga usted dentro de unos plenos modificando esta propuesta. Esta es una propuesta que redundará en un gran beneficio para todos los vecinos de esta maravillosa parroquia de Castiñeiras, que aprovecho para saludar a todos los vecinos desde aquí. También le comunico, ya que hablamos de ese paso, que me parece interesante, importante. Entiendo que se abriría desde un lado a otro la vía, ¿no? Tanto desde el vial Rueda Igresa, ¿no? Hasta, hombre, los coches irían hasta, bueno, mirando el proyecto, los coches irían hasta la Casa de la Cultura, ¿no? Y de allí para la carretera general entiendo que, claro, sería una vía peatonal, porque aquello es estrecho, ¿no? Entiendo. Vamos, según veo el plano y lo que presenta usted ahí. Así como usted trae esto, también le avanzo que en el próximo pleno nosotros instaremos, como ya lo hablamos en más de una ocasión, en algún medio, que el ayuntamiento haga también gestiones para adquirir en algún momento esa finca colindante al colegio, para abrir una calle, abrir áreas de estacionamiento, otros usos, y eso sí que, si se consigue, sería un bien por los siglos ahí en Castiñeiras. Y, señor alcalde, bueno, eso quedará para el próximo pleno. Señor Cobas, quedará para el próximo pleno. Pero creo que sería un gran beneficio la adquisición de esa parcela colindante al colegio para beneficio de todos los vecinos y vecinas de Castiñeiras. Y nada más, está acabando este pleno, señor alcalde, son las 23:59 minutos, y le voy a decir una cosa ahora que acaba este pleno. Tengo a mi lado una concejala que ha sido concejala de Facenda con usted, que sí que sabía de números, aunque en el anterior pleno la señora Barreiro, jugando al despiste, decía que ella sabía mucho más. Me hizo gracia eso, pero bueno, ella sí que sabe de números. Y seguimos a las 23:59 minutos sin que usted dé una explicación por esa desaparición de 180.000 euros, que con la concejala de Facenda, la señora Arminia, no desapareció ningún euro. Nada más, muchas gracias. Votamos a favor. Unha cousa, señor Mariño. Voulle decir dúas. Xa debía ser suficientemente conocedor da mecánica municipal para saber que non se abren rúas donde un quere. Ábrese donde está no plan xeral. Eso debía ser conocedor. Y la segunda, evidentemente, este y muchos ayuntamientos y muchas entidades fueron víctimas de una estafa informática, que para eso está precisamente nuestros equipos jurídicos, para hacérselo pagar a quien cometió el error, que es el Banco Bilbao Vizcaya, y si no, para eso tenemos un segurito. Pero no, si usted quiere preguntarme sobre eso concretamente, lo trae al pleno. Ahora, a súa estrategia é de sempre. Cando están acorralados, falan do que lle pete. Vaya yo a preguntar a outros moitos que sufriron o mismo, que seguramente salen peor parados que Ribeira. Vamos a ver os votos de a proposta da alcaldía. Votos a favor? Pois tamén a favor. A abstención do señor Ferrón. Entonces quedamos 19-1. Tratamos o último punto, que é o mismo, porque é Río Pedrín, tamén fondos Edusi, e con eso damos por rematada a sesión. Señor Ferrón, ten a palabra. Señor alcalde, preguntarlle, este tamén vai quedar aí para non saber facer? No, este, en principio, os veciños parece manifestaron
que estarían dispostos á cesión, como algún veciño falou directamente da expropiación por pagarlle algo. Creo que no proxecto había ao rededor de 20.000 euros ou algo así de costes de expropiación, por eso optamos por esa vía, pero mayoritariamente os veciños de aquí si parecen dispostos a deixar pasar en esa zona de servidumbre, porque ademais lle facilita o acceso a fincas hoxe en día de difícil chegada. O sea que se fará en este EDUSI. Eso esperamos, pero se non temos que recurrir a, digamos, se hai o mutuo acordo no justiprecio, se vai adiantar moito. Señor Vilas. Gracias, señor alcalde. Bueno, tratamos da recuperación dun espacio medioambiental único en Ribeira, co curso fluvial do río Pedrín, ou coñecido tamén por Río da Castañeira, desde a Granxa hasta Besadas. Unha senda peonil moi interesante, ao que habría que engadir pois a posta en valor, como non do lavadeiro, que si está, pero tamén das canalizacións e demais instalacións asociadas que hai por ali, e a fonte tamén de Pedrín, así como os antigos muiños de auga, que están en ruínas algúns deles, que estaban en ese dito cauce, pero que son un importante valor patrimonial, social e cultural. Seguidamente, nos gustaría que o curso do río da Mámoa ata o lavadeiro tamén existente ali arriba, coa recuperación do espacio cedido a uso e dominio público pola urbanización realizada no seu día do 2007, tamén se fixera o mismo recorrido. Gracias. A mesma, votos a favor, abstencións, queda aprobado, 19 a favor, unha abstención. Gracias a todos os presentes, boas noites e levántase a sesión.